Bueno, pois boas tardes a todos e a todas. Iníciase a sesión ordinaria do Concello Pleno do día 13 de agosto do ano 26 para tratar os asuntos incluídos na orde do día. O primeiro de todos sería a aprobación da acta da sesión anterior ordinaria do día 8 de junio do ano 26. Temos algunha cuestión sobre esta acta? Non? Pois, polo tanto, pasamos ao segundo punto, que sería o punto número 2, dictamen expediente 1730/2024, que sería a prórroga do contrato de servicios de piscina e instalacións deportivas, anualidade 26-27. Ten a palabra a señora secretaria para dar lectura a dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 10 de agosto do ano 26. Cando queira, señora secretaria. Gracias, señor alcalde. Boas tardes. O dictamen da Comisión Informativa, na súa proposta de acordo, di: aprobar a primeira prórroga do contrato dos servicios de piscina e instalacións deportivas para o período que abrangue dende o 10 de 9 de 2026 ata o 9 de 9 de 2027, de conformidade co establecido no prego de cláusulas administrativas e demais documentación contractual. Segundo, aprobar e dispor o gasto correspondiente por importe de 182.081,25 euros con cargo á aplicación orzamentaria 342.22799 para o financiamento da prórroga. Terceiro, dar conta desta resolución á intervención e a tesorerías municipales, así como o responsable do contrato aos efectos oportunos. Cuarto, notificar esta resolución á entidade adxudicatario. Quinta, réxime de recursos, recurso de reposición no plazo dun mes ante o propio órgano ou recurso de contencioso administrativo no Tribunal de Instancia de Ferrol da sección de procedimento administrativo común no plazo de 2 meses. Moitas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, como saben, o 9 de 9 do 25 formalizouse o contrato de servicios da piscina e instalacións deportivas por unha anualidade e con máximo de 3 prórrogas. Entonces, hai un informe tanto de secretario como de intervención favorable a esta prórroga. Xa se fixo os trámites oportunos, a empresa xa aceptou a prórroga e, polo tanto, propónse a pleno para que se prorrogue e sigan prestando os servicios. Moitísimas gracias, señora Reglo. Ten a palabra o señor Xal. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, hoxe traen aquí o pleno a prórroga do contrato dos servizos da piscina das instalacións deportivas e nós imos votar e valorar esta prórroga desde a responsabilidade que nos corresponde, pero tamén desde a obriga de fiscalizar como se está xestionando un servizo público e como se está executando un contrato que afecta directamente a nosa veciñanza. Para nós, hai varias cuestións que consideramos que deberían aclarar desde o Goberno. A primeira delas é probablemente a máis evidente e ten que ver co preaviso da prórroga. Porque non estamos falando dunha interpretación da oposición, non estamos falando dunha cuestión política, estamos falando do que dio o propio informe xurídico da Secretaría. Porque no informe do 21 de xullo lembre que o artigo 29.2 da Lei de Contratos e o propio prego establecen que a prórroga debe ser comunicada á empresa con polo menos 2 meses de antelación á finalización do contrato. En este caso, o contrato, acabo de dicir a señora Rego, foi formalizado o 9 de setembro de 2025, polo que a primeira anualidade remata o 9 de setembro de 2026. Entón, este preaviso tiña que producirse, como moi tarde, o 9 de xullo de 2026. Pero o Concello, o Goberno Municipal do señor Calvín, notificou o preaviso o 17 de xullo, 8 días despois. 8 días fora do prazo establecido, 8 días fora do prazo do contrato e da lei. E isto tampouco estamos interpretando nós, señor Calvín. É o propio informe da Secretaría que di expresamente que o aviso non se comunicou con 2 meses de antelación e que, como consecuencia, a prórroga non resultaba obrigatoria para o contratista. É dicir, o Concello tiña que actuar con previsión para garantir a continuidade dun servizo público. Tiña un prazo para comunicar a prórroga e non cumpriu ese prazo. E, como consecuencia, a empresa podía non aceptar esta prórroga.
E, de feito, a empresa tivo a decencia de presentar posteriormente a súa conformidade expresa con esta prórroga. Esa conformidade consta neste expediente con data do 20 de xullo. Tivemos sorte, señor Calvín, de que a empresa aceptase e non debería de ser unha cuestión de sorte que isto se produza. A continuidade dun servizo público non pode depender de se a empresa decida ou non aceptar unha prórroga porque o Concello, o seu goberno, non fixo o que tiña que facer e no prazo no que o tiña que facer. E esta é unha pregunta moi sinxela para o equipo do goberno. Por que non se fixo o preaviso no prazo establecido? Porque, ademais, señor Calvín, a providencia da propia alcaldía, a súa, e asinada por vostede, é do 17 de xullo. Coñecía perfectamente esta condición. E nela recóllese que a prórroga debía de ser comunicada con 2 meses de antelación. Polo tanto, non estamos ante unha regra descoñecido. Estamos ante unha regra que estaba no seu contrato, que estaba na lei, e o propio expediente a recolle. E aínda así chegaron tarde. Entón, a nosa pregunta é por qué? E hai unha segunda cuestión que tamén consideramos importante, porque cando se fala de prorrogar un contrato non deberíamos limitarnos a comprobar se a empresa acepta continuar ou non. Tamén deberíamos preguntarnos en que situación xurídica se está prestando este servizo. E aquí o informe de Secretaría volve ser moi claro, volve lembrarnos novamente, e dicimos novamente, porque xa o fixara varias veces con anterioridade, moitas veces. A necesidade de regularizar a mellor brevidade posible a situación xurídica dos terreos nos que se sitúan as instalacións municipais. Como isto xa estaba en riba da mesa de anos anteriores, gustaríanos saber se se fixo algún avance para regularizar esta situación, se houbo xa algunha xestión ou se se iniciou algún trámite para solucionar esta situación. E hai unha terceira e última cuestión que tamén queremos recuperar. Porque no pleno do ano pasado, cando se aprobou a licitación deste contrato, xa advertimos sobre a súa execución e, concretamente, sobre determinados gastos de mantemento e materiais, que, segundo os propios pregos, correspondían á empresa adxudicataria. Naquela ocasión formulamos varias preguntas e non obtivemos respostas. Ninguna. E por iso temos que volver a preguntar. Segue o Concello asumindo gastos de mantemento, materiais ou reparacións que corresponden á empresa adxudicataria segundo as condicións do contrato? Esta é fácil, é un sí ou un non. E isto é o que queremos saber hoxe e en función das súas respostas votaremos. Moitas grazas. Moitísimas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias e boa tarde a todos. Ben, este contrato pois foi froito da, que eu recorde, a única vez que quixeron negociar con todos os partidos. E, de feito, gracias a esa negociación, pois o Concello conseguiu melloras que propuxo o primeiro Ortigueira e que se trasladaron ao contrato, que se fixeron e que, se non fose así, se non se prestasen a esa negociación, pois o Concello non tería ou non gozaría desas melloras que nos propuxemos. Ainda que, para nós, pois ese debería ser o exemplo a seguir en todos os asuntos que concernen a este goberno, que recordemos que está en minoría, pois, por desgracia, non foi máis que a excepción que confirma a regra, porque dende entón e previamente a entón, pois non foron quen de volverse a sentar, alo menos, co noso partido a negociar absolutamente nada. No noso caso, pois como fomos parte de esa negociación, de ese proxecto e de ese contrato, o noso voto vai a ser en positivo. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Por nosa parte, nada que engadir. Entendo que a empresa que xa conocemos de anos anteriores está cumplindo co seu servicio e polo cal se lle prorroga un ano máis, nada máis. Moitísimas gracias, señor Muras. E, simplemente decir que queda xustificado que para o Concello preste adecuadamente os servicios e é necesario esta prórroga do contrato de servicios de piscina e instalacións deportivas que na sesión plenaria do día 8/6 do ano pasado, adxudicouse a entidade Viraxes SL por un prazo inicial de un ano, sendo posible a súa prórroga anual ata un máximo de 4 anos. Dito contrato formalizouse o día 9/9/25, polo que o primeiro plazo remata o 8/9/26, iniciándose esta primeira dende o 9/9/26 ata o 8/9/27.
E o expediente, o máis importante de todo, da prórroga, conta cos informes favorables técnicos do responsable do servicio, da Secretaría Xeral do noso Concello e da Intervención Municipal. Por lo tanto, vamos a votar. Votos a favor, votos en contra, abstencións, unha abstención. Moitísimas gracias, prospera o punto. Pasamos logo ao punto número 3, que sería o expediente 1521/26, determinación de festas locais para o ano 2027. Ten a palabra a señora secretaria para dar lectura a dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 10 do 8 do ano 26. Cando queira, moitas gracias. O dictamen da Comisión Informativa propón ao Pleno o seguinte acordo. Primeiro, determinar como festas de carácter local neste Concello para a súa inclusión no calendario laboral do ano 2027 os seguintes días: 9 de febreiro, martes de Entroido; 29 de xullo, día de Santa Marta. Segundo, remitir certificación do presente acordo á Xefatura Territorial da Coruña da Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade. Moitísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Non teño nada que decir. Moitísimas gracias. Ten a palabra o señor Marco Xal. Nada que engadir. Moitísimas gracias, señora Franco. Nada, nos xa votamos a favor na comisión, estamos a favor deste punto. Señor Muras. Simplemente decir que son os días que se escollen neste Concello por costume, que son os que máis agradecen os veciños, e o noso voto a favor. Moitas gracias. Pois eso, como é costume, propónse como festas locais para o ano 27, o día 9 de febreiro, martes de Entroido, e o día 29 de xullo, día de Santa Marta. Votos a favor? Unanimidade. Moitísimas gracias a todos. Pasamos logo ao punto número 4, que sería o expediente 914/26, que é unha solicitude de participación no Plan Provincial POS adicional 2/2026. Ten a palabra a señora secretaria para dar lectura a dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 10 de agosto do ano 26. Cando queira, señora secretaria. O dictamen da Comisión Informativa propón ao Pleno os seguintes acordos. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS Adicional 2/2026 da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da chega provincial asinada aos obxectos que se indican a continuación. Gastos corrientes. 290.627,01 euros. Financiamento de investimentos financieramente sustibles non solicitados na primeira fase do POS adicional 2/2026, renovación de camiños nas parroquias de Viso, Céltico, San Claudio e Ermo, por un importe de 401.385,29 euros. Segundo, aprobar para os únicos efectos da solicitud de participar na segunda fase do POS adicional 2/2026 a relación dos proxectos das obras que non están incluídos no plan complementario ao POS 2026 e que se relacionan na tabla anterior. Resumen do financiamento. Gastos correntes 2026 distintos dos solicitados no plan base, 290.627,01 euros. Investimentos incluídos no plan complementario ao POS 2026 non solicitados na primeira fase do POS adicional 2/2026, 0. Investimentos novos non incluídos no plan complementario no POS 2026, 401.385,29 euros. Total, 692.912,30. Segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade municipal dos terreos para a execución dos investimentos que se relacionan nas tablas anteriores e que se solicitou as concesións e autorizacións administrativas que legalmente resultan necesarias. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal os investimentos incluídos neste plan se houbera, procedentes dos propios recursos presupuestarios ordinarios do Concello ou de ingresos procedentes de operacións de crédito con entidades financieras. Cuarto, solicitar a Diputación Provincial da Coruña a delegación deste Concello da contratación e execución das obras ou subministración incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación no Concello no plan.
Quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibeu ninguna subvención de outras administraciones públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Sexto, autoriza a Diputación Provincial da Coruña a obtener as certificacións da Axencia Estatal da Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e que a Seguridade Social. 7. Facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Moitísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, mediante o acordo plenario da Deputación da Coruña, na sesión plenaria do 29 do 4 do 26, acórdase destinar a Ortigueira no pos adicional 2/2026 a cantidade de 993.802,71. Este Goberno propón a pleno as seguintes actuacións solicitadas pola veciñanza e tamén acordadas na elaboración do presuposto polo Partido Socialista. Entre eles vai a renovación de camiños nas parroquias de Céltigos no lugar do Viso, Céltigo, San Claudio o Ermo por un importe de 401.385,29. Na memoria descriptiva podemos ver que se van facer actuacións nos accesos á canteira de Rande, a Callobre, as Panceiras, o Aro, o Centro Social de Céltigos á Furadiña, Mazorgán, Xestal, Mouriños, o Xisto, o Ermo, do Ermo á Barqueira, Caxigueira á Cruce de Suarriba. Os investimentos xa incluídos no plan complementario no pleno ordinario do 30 de xaneiro do 2026 por importe de 301.790,41.000, que son a renovación da praza de acceso ao Centro Social de Ortigueira por 46.979,61, a pavimentación da Rúa Nova de Espasante por 48.387,75, a mellora de rede de abastecemento no Picón Loiva por 48.383,28, a reforma da planta semisótano local social San Adrián de 65.325,72, a reforma do local destinado ao Centro Juvenil Sito na Praza dos Anxos de 92.714,05 e como gastos correntes por importe de 290.625 destinados á pavimentación de vía pública que, como consta no informe, hai unha previsión de 300.000, facendo o total dos 993.802,71. Non teño máis nada que decir. Moitísimas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Desde o BNG, como xa fixemos en anos anteriores, en outras ocasións, consideramos positivas calquera achega económica que permita reforzar os investimentos e os servizos públicos do noso Concello. En este caso, estamos falando dunha achega importante por parte da Deputación da Coruña de case 1 millón de euros que pode permitir atender necesidades do municipio e continuar con actuacións necesarias como a mellora dos camiños. Por lo tanto, non cuestionamos a importancia destes fondos nin a necesidade de aproveitalos, pero sí queremos facer algunha consideración sobre a documentación e sobre a xestión deste expediente. En primeiro lugar, volvemos a topar erros na documentación que se trae a este pleno. Estamos ante un expediente do POS adicional do 2026, pero ao longo da proposta aparecen referencias ao ano 2025, ao plan complementario do 2024 e incluso a gastos correntes do ano 2025. E hai, ademais, unha discrepancia nas propias cantidades. Entre toda a documentación que nos fixeron a chegar, aparecen 993.802,71 euros. Na primeira fase destinaronse 301.790,41, polo que para esta segunda fase quedan 692.012,30 euros. Pero no outro expediente aparecen 692.912,30 euros. Hai unha diferenza de 900 euros. E por iso queremos preguntar cal é a cifra correcta, se a primeira ou a segunda. Porque desde o BNG xa levamos tempo avisando e ao longo deste mandato pedindo ao Goberno que revisen a documentación antes de traer aos órganos municipais e, sobre todo, antes da súa presentación. Porque estes pequenos erros que se poden entender, que os temos todos nos expedientes, pero estes erros continuados xa provocaron diferentes correccións, retrasos na tramitación e incluso atrasos na execución de actuacións necesarias para o Concello. E incluso tiveron que volver a traer diferentes puntos outra vez a este pleno porque a documentación non estaba ben redactada ou había erros nas contas. Entón,
sí que pedimos un poquinho máis de rigor e de atención e de revisión na documentación para evitar estes problemas a nosa veciñanza. Pedimos, pois, que revisen esta documentación. E hai unha segunda cuestión que queremos coñecer. Para os 401.382,29 euros destinados á renovación de camiños no Viso, Céltigo, San Claudio e Ermo, sinálase que o Concello solicitou as autorizacións administrativas correspondentes e necesarias. Pero no expediente constan solicitudes a diferentes administracións, principalmente dos días 4 e 5 de agosto. Pero non consta as resolucións ou autorizacións concedidas. Por lo tanto, queremos saber se a día de hoxe están xa concedidas esas autorizacións ou continúan pendentes de resolución. E, finalmente, como xa dixemos en anos anteriores, valoramos que continúen investindo na mellora dos camiños, pero seguimos botando en falta maior ambición e planificación nas prioridades de investimento, especialmente para atender necesidades estruturais que ten o noso Concello, que son os saneamentos e os bombeos da auga. En definitiva, valoramos positivamente os fondos e os investimentos que se propoñen, pero consideramos necesario que o Goberno sexa máis rigoroso coa documentación, máis transparente coa tramitación e máis ambicioso á hora de decidir as prioridades. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Ben, nós, igualmente podemos estar máis ou menos de acordo coas obras que aquí nos presentan neste post adicional. No proxecto de máis de 400.000 euros en pistas, seguramente haberá algunhas moito máis necesarias que outras, algunhas que non traen máis necesarias que outras que sí que traen, pero tampouco vamos a entrar niso, porque realmente o pouco que se faiga neste tema, francamente, penso que é moi necesario. O que sí que me gustaría recordarlle a vostede, señor alcalde, que vostede decía cando estaba na oposición que si era alcalde, estaba no goberno, iba a facer un plan director de pistas. Tamén iba a facer un plan director de beirarrúas, iba a facer plans directores para todo o que se lle ocurría cando estaba na oposición, pero claro, chega ao goberno e non hai plan director de nada. Parece que as prioridades van segundo o que a vostedes lles vai interesando en cada momento, sin un criterio nin de poboación, nin un criterio de si circula o transporte escolar ou non, ou incluso do estado actual das pistas, etc. Un criterio que debería ser obxectivo para que a xente, os veciños, sepan por que se amañan unhas pistas así e outras non. Sin embargo, o seu criterio é totalmente subxectivo. Ese criterio depende exclusivamente do que vostedes pensen que lle vai a dar máis rédito político. Insisto en que, a pesar de que algunhas das obras ou algunhas das pistas non nos parecen as máis prioritarias, habendo outras, por exemplo, se me ocurre que tamén a pedía vostede cando estaba na oposición, que siguen estando os nenos en Suñín con unha pista que está en estado lamentable, co autobús que sigue tendo que ir, eles teñen que baixar a pé a recoller o autobús, por exemplo, esa non se volverán a acordar de esa pista, non? Como lles decía, podemos estar máis ou menos de acordo co que nos traen, pero, por suposto, non nos vamos a opoñer a este punto, porque, como decíamos anteriormente, o pouco que se faiga será bo para Ortigueira. O que sí que tamén me gustaría aquí volver a poñer de manifesto, que xa se puxo aquí en diferentes ocasións, a min dame moita lástima ver como aquí aprobamos, aparecen centos de miles de euros que aprobamos en obras, en pistas, en reparacións, en pós, etc. E pasa o tempo, pasan os meses, pasan os anos, os proxectos siguen sin facer, siguen aprobados, siguen con presuposto, pero as obras non se fan. Eu confío en que ao mellor a proximidade das eleccións dentro dunhos meses os faga espabilar un pouco e que, ainda que só sea por eso, que se executen os centos de miles de euros que teñen xa aprobados, xa con presuposto e que teñen todavía sin executar. Nada máis. Muchísimas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Nos agradecemos ao Goberno a inclusión das obras en concreto de Oviso, Céltigos e Rúa Nova Espasante, que estaban recollidas no acordo que firmamos para a aprobación dos presupostos. Para nós iso é importante, creo que para os veciños tamén, entender que recibimos da Diputación casi 1 millón de euros máis para executar. Ainda nos quedan moitas obras por facer dentro dese acordo que falamos, pero, bueno,
temos unha parte importante que vai incluído neste punto. E, bueno, tamén coincido no tema das autorizacións sectoriais, pero, bueno, polo que vexo, xa están solicitadas. Xa é un paso adiante. Despois a concesión ten que ser antes do que vai ser a licitación e logo a contratación. De momento hai que comunicar á Diputación pois o acordo doxe, non? Pero, bueno, que sigamos así, no próximo POS, que será ahora para principios de ano, pois a ver se podemos incluir a maior parte de pistas que nos solicitamos. Nada máis. Moitas gracias. Pois moitísimas gracias, señor Muras. Simplemente comentar que, como xa se dixo na comisión, e de acordo coa circular da Diputación, pois correspondelle ao Concello de Ortigueira, na participación do POS adicional do 2/26, a cantidade de 993.802,71 euros. Na primeira fase incluíronse proxectos no que de momento foron aprobados no plan complementario do POS do 26 por un importe de 301.790,41, que son as seguintes cuestións. Primeiro, renovación da plaza de acceso en Centro Social de Ortigueira, un montante de 46.979,61. Pavimentación tamén da Rúa Nova de Espasante, 48.387,75. Mellora da rede de abastecemento no Picón en Loiva, 48.383,28. Reforma tamén da planta semisótano do local de San Adrián, 65.325,72, e a reforma do local destinado ao centro xuvenil sito na Praza dos Anxos, por un montante de 92.714,01. Por tanto, para a segunda fase, resta a cantidade de 692.912,30 euros, que se reparten para gastos correntes 290.062,01 e para o proxecto financieramente sostible titulado Renovación de Camiños nas parroquias do Viso, Céltigo, San Claudio e o Ermo por un importe de 401.385,29 euros. Por lo tanto, o que se fai aquí simplemente é dar resposta ao que a cidadanía nos demanda e, como ben sabe todo o mundo, pois hai que facelo en función do importe que temos. Por lo tanto, ojalá tuéramos máis importe e puidéramos chegar a moitas máis cousas, pero a veciñanza sabe perfectamente que se fai o que se vai podendo e en todas as parroquias, e en ese plan director que falaban vostedes antes, pois sí que se fai e se presta atención e se estudiaron cales eran as demandas da veciñanza e tamén, como decía antes o señor Muras, e é certo, pois daquel compromiso que adquirimos para chegar a unha serie de cuestións que eran moi importantes para a nosa cidadanía, e en esas estamos. E despois comentar tamén unha cuestión importante, que hai que agradecer a Diputación da Coruña pois este investimento, é casi 1 millón de euros, e como ben saben, eu lle agradezco sempre a todos e a todas as administracións que nos axudan, porque ao final non axudan o alcalde, axudan a veciñanza. E a veciñanza somos todos e o alcalde ten que traballar, como ben saben vostedes, para todos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois moitísimas gracias a todos. Prospera o punto. Pasamos logo ao punto número 5, que sería ditame do expediente 784/26, recoñecemento de compatibilidade ao traballador, personal laboral temporal, que nos vai a comentar ahora a señora secretaria, ten a palabra para dar lectura a ese ditamen da Comisión Informativa de Facenda do Patrimonio Personal do día 10/8/26. Cando queira, señora secretaria. O ditamen da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal propongo ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, autorizar a Urbano Landroves Rodríguez a compatibilizar o seu posto de personal laboral temporal no Concello de Ortigueira na execución do programa municipal, conservación e mantenimento de camiños municipales para realizar no sector privado por conta propia na área agraria cunha xornada laboral que non excede da metade da xornada do Concello de Ortigueira.
e cos seguintes condiciones. Será preciso que a actividade privada non implique relacións directas ou indirectas co Concello de Ortigueira. O interesado ten estrictamente prohibido o uso de información sensible a que ten acceso para o desenrolo da súa actividade privada. A xornada prevista da actividade privada deberá ser inferior a mitad da xornada ordinaria do Concello de Ortigueira, 35 horas. A actividade privada deberá desenvolverse fora da xornada laboral na administración e en ningún caso poderá perturbar o funcionamento do servicio onde se atope adscrito o interesado. Segundo, o exercicio de calquera actividade compatible non servirá de excusa ao deber de asistencia ao lugar de traballo nin ao atraso, negligencia ou descoido no desempeño das súas funcións. As correspondentes faltas serán cualificadas e sancionadas conforme as normas que se conteñan no réxime disciplinario aplicable, quedando automáticamente revogada a autorización ou recoñecemento da compatibilidade se na resolución correspondente se cualifica de falta grave ou moi grave. Tamén dará lugar á revogación ou exercicio dunha actividade privada distinta ou que non se corresponda con exactitud cos términos expresados no apartado primeiro. Esta autorización decaerá automáticamente coa aprobación da relación de postos de traballo. Terceiro, inscribir o acordo do Pleno para que polo que se recoñeza dita compatibilidade para desempeñar as actividades privadas no correspondente registro de personal. E cuarto, notifíquese este acordo interesado. Moitísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, é un dereito que ten o traballador e conta co informe favorable para desenrolar dita actividade privada e non hai nada que decir. Moitísimas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Nada que engadir, grazas. Moitísimas gracias. Ten a palabra a señora Franco. Nada que engadir tampouco. Gracias. Moitísimas gracias, señor Muras. Por a nosa parte, o voto é a favor, porque é un dereito que teñen todos os traballadores, igual que en outros casos, o noso voto é a favor. Moitísimas gracias, señor Muras. Trátase de solicitude presentada por un traballador personal laboral temporal para exercer a actividade privada por conta propia na rama agraria. O informe xurídico é favorable, a aprobación da compatibilidade por reunir todos os requisitos previstos na legislación. Polo tanto, este goberno non ten ningún tipo de obxección. Votos a favor? Unanimidade. Moitísimas gracias a todos. Pasamos logo ao punto número 6, que é un ditamen tamén expediente 1658/26, que sería unha modificación de crédito 26TC08 na modalidade de transferencia de crédito. Ten a palabra a señora secretaria para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Personal do día 10/8/26. Cando queira, señora secretaria. A Comisión de Facenda, Patrimonio e Personal informa favorablemente o expediente e propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito, modalidade transferencia de crédito por importe de total de 550.000 euros co seguinte detalle. A presente transferencia ten por obxecto reforzar o crédito das aplicacións de gasto corrente necesarias para o funcionamento ordinario dos servicios e programas municipales, garantindo que exista disponibilidade orzamentaria suficiente ata a finalización do exercicio. Mediante a redistribución de crédito xa consignado, non se incrementa o gasto total do orzamento, senón que se axusta os fondos entre partidas de naturaleza homoxénea para asegurar o pagamento oportuno de suministracións, servicios externos, traballos realizados por terceiros, alugueiros, mantemento e demais obrigas corrientes, evitar a tramitación de modificacións urxentes posteriores, manter un nivel de financiamento estable que permita desenvolver a actividade municipal coa normalidade ata o peche do exercicio. A aplicación orzamentaria cuxo crédito se minora na área do gasto 2 é a 231.13.000, concepto asistencia social primaria, retribucións básicas, importe 550.000 euros. A aplicación orzamentaria cuxo crédito se incrementa na área de gasto 1, 2, 4 e 9 son limpieza viaria, maquinaria, instalacións técnicas e utillaxe,
por 150.000 euros, protección civil a outros suministros 75.000 euros, promoción cultural a outros traballos realizados por empresas e profesionais 80.000 euros, instalacións deportivas, edificios e outras construcciones 70.000 euros, Administración Xeral de Infraestructuras, maquinaria, instalacións técnicas e utillaxe 50.000 euros, información e promoción turística, outros traballos realizados por outras empresas e profesionais 50.000 euros, Administración Xeral de Servicios de Telecomunicacións 35.000 euros, Administración Xeral, edificios e outras construcciones 40.000 euros, total 550.000 euros. Segundo, que se expoña este expediente ao público mediante un anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por un prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o devandito prazo non se presenten reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Muchísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, como figura no expediente, dita modificación trátase de minorar a partida 2311300 por importe de 550.000 euros e incrementar 8 partidas presupuestarias para atender as necesidades básicas e prestación dos servicios á veciñanza. Como saben, esta é unha previsión e un presuposto é unha previsión. Por outro lado, esta cantidade de 550.000 estaba consignada do presuposto en soldos e salarios, que hai que consignar sí ou sí, independentemente de que as administracións públicas nos financien eses sueldos. Ahora, xa que a Diputación e a Xunta concede determinadas subvencións, pódese liberar dita cantidade. É dicir, que eses sueldos e salarios están perfectamente consignados e poderíamos dedicalo a ter remanente de tesorería, pero, como xa dixemos en moitas ocasións, este goberno decide, e eu desde a miña concellería, non ter máis de 1,5 millón de remanente de tesorería. Conta co informe favorable de intervención e de secretaría e danse incremento de partidas de 8 partidas. Por nombrar esas partidas, tamén dicirles que unha vez que se fan estes incrementos non se poden despois volver a traspasar, nin minorar, nin ampliar máis. Por outro lado, tamén hai que atender gastos extraordinarios que sucederon ao longo deste ano, como foron 13.000 euros que houbo que gastar no camión da basura, 11.000 euros de cristales dos pabellós, 12.000 euros do vaso da piscina, reparacións, e todos esos gastos extraordinarios teñense que ir incrementando na medida en estas partidas que non estaban consignadas nin se sabía que se iban prever, porque son, como dixen antes, o presuposto é unha previsión. E non teño máis nada que decir. Muchísimas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Imos comenzar recoñecendo unha cousa, que unha modificación de crédito pode ser necesaria. O problema non é modificar o orzamento cando é necesario. O problema é como se planifica, para que se modifica e con que nivel de concreción se explica a oposición e a veciñanza. En este caso, volvemos a toparnos cunha modificación de 550.000 euros que se detraen da aplicación de asistencia social primaria, persoal, laboral temporal, para repartilos entre 8 áreas diferentes. E aquí hai unha primeira cuestión que nos chama a atención. Na comisión informativa preguntamos se estamos falando de gastos xa comprometidos ou contratos existentes ou obrigas concretas. A resposta foi moi clara, que eran previsións de gasto para o que queda de ano. Polo tanto, non estamos ante facturas que haxa que pagar, nin ante compromisos xa adquiridos. Estamos ante previsións de gasto, de aquí a final de ano, os 4 meses, 3 meses e medio que nos quedan de ano. E por iso, a primeira pregunta política é bastante sinxela. Por que é necesario retirar agora 550.000 euros dunha partida de persoal de servizos sociais para facer fronte á previsión de gasto noutras áreas? Porque estamos falando de cantidades moi importantes. 150.000 euros para a limpeza viaria, 75.000 euros para a protección civil, 80.000 para a promoción cultural, 70.000 para instalacións deportivas, 50.000 para infraestructuras, 50.000 para a promoción turística, 35.000 para telecomunicacións, 40.000 para edificios municipais. Eu recordo que o ano pasado, a estas alturas, tamén trouxeron unha modificación moi semellante de 700.000 euros.
e incluían partidas prácticamente idénticas, e foron vostedes os que fixeron un orzamento novo. Entón, eu entendo, e nós entendemos, que estas partidas, se as tiveron que modificar o curso pasado, que para este xa debía estar esta previsión, sobre todo a previsión de protección civil de 75.000 euros, as de limpeza viaria, as de promoción cultural, que ademais aquí hai, bueno, xa vos conto despois, porque é bastante curioso, e despois infraestructuras, promoción turística e demais. Cando na comisión pedimos concretar en que se van gastar estes cartos, atopamos respostas bastante máis xenéricas e moi ambiguas. É porque fai falta limpar máis. Home, o ano pasado aprobamos 80.000 euros e as ruas estaban igual de porcas. Hoxe vamos a aprobar 150.000 e vai seguir igual. Entón, respostas de está moi sucio, hai que limpar máis. Home, tamén pasou o ano pasado, pasou fai 2 anos, pasou fai 3 e pasou prácticamente sempre. Creo que esas previsións deberían de estar dentro dos orzamentos municipais. Preguntamos, por exemplo, no de limpieza viaria, que gastos concretos justificaban esa cantidade e falouse de que posibles contratacións. Ademais foi posibles contratacións. De máis beira de rúas, de máis cousas que limpar, de que todo o mundo quere que o seu pobo estea limpo e de que as empresas cada ano cobran máis. Efectivamente, señor alcalde, todo o mundo quere que o seu pobo estea limpo, pero non o está. E precisamente por iso estaría ben saber que previsión de gasto tiña o goberno cando elaborou o orzamento de 2026, para que agora, en agosto, sexan necesarios 150.000 euros adicionais. Canto tiñan ao principio? Porque o que estamos aprobando hoxe non é un gasto concreto derivado dunha circunstancia imprevista, é unha previsión para os meses que quedan de exercicio ata o final de ano. Quedan 3 meses e medio e queren gastar 150.000 euros en limpeza viaria. E despois o resto do ano, que fixeron? E algo parecido sucede cos 80.000 euros de promoción cultural. O ano pasado xa tivemos unha modificación na que se incorporaron 100.000 euros para a cultura, vinculados a unha programación, ollo, ou un plan de actuacións para 2026. Esa foi a planificación que nos mandaron o ano pasado, que era promoción cultural para o ano 2026, e dedicabanlle 100.000 euros. E este ano queren meterlles outros 80.000. Algúna explicación terán que dar. Vostede, señor alcalde, díxome, xa vos lo explicará a señora concelleira Ana Cartelle. Curiosamente, hoxe non está. O sea, non sei, supoño que non teremos ningún tipo de explicación. Por lo menos, o ano pasado tiveron a decencia de darnos un documento coa previsión de actos culturais que tiñan previstos. Este ano, nin explicación, nin documentación. Pero precisamente por iso facemos as preguntas. Xa sei que lle molesta que preguntemos, porque ata agora, de todas as preguntas que fixen, contestou cero, ninguna. Se estamos en agosto e estamos aprobando unha modificación para financiar previsións de gasto ata final de ano, por que esas previsións non veñen concretadas na documentación da modificación? E iso tamén debería formar parte da planificación dun orzamento que foi presentado como unha nova etapa para o Concello. E o que temos é máis do mesmo, do que criticaban cando estaban na oposición. Improvisación, desidia. Temos tamén 50.000 euros para a promoción turística. Aquí a resposta na comisión foi de novo que xa o explicará a Concelleira de Turismo. Non sei se imos ter unha explicación sobre en que vai gastar eses 35.000 euros en promoción turística. E nos 35.000 euros de telecomunicacións, polo menos, podemos coñecer unha finalidade concreta relacionada cunha aplicación para a asinatura do SAF e coa conectividade dos centros sociais. Nese caso, se sabemos algo máis. Pero volvemos a topar unha cuestión importante. Se esa era unha necesidade coñecida, porque non estaba suficientemente dotado no orzamento aprobado hai poucos meses. E o mesmo podríamos preguntar do resto das partidas, porque a memoria fala de necesidades de funcionamento ordinario e de garantía a continuidade dos servizos. Pode ser, pero unha explicación xenérica sen ningún tipo de documentación que analizar non nos permite saber por que se necesitan exactamente 550.000 euros, nin por que esas cantidades son as que se consideran necesarias. E aquí chegamos á cuestión máis importante. Os 550.000 euros quítanse de asistencia social primaria. Nós non estamos dicindo que estes cartos vayan desaparecer dos servizos sociais. O que estamos dicindo é algo máis sinxelo. O crédito que estaba orzamentado para esta aplicación, nesa aplicación redúcese en 550.000 euros. E por iso queremos saber, señora Dorna, que previsión tiña o Departamento de Servizos Sociais para este crédito. Que necesidades de persoal estaban previstas e que marxe queda agora nesa aplicación para o que resta de exercicio. Porque se o goberno considera que eses 550.000 euros xa non son necesarios, debe explicar por que foron orzamentados inicialmente e por que agora deixan de selo.
E aquí hai unha cuestión política que non podemos obviar. Hai poucos meses aprobaron un orzamento municipal para 2026. Un orzamento que foi presentado como histórico, como unha nova etapa e como unha ferramenta para planificar as necesidades do Concello. E agora, con apenas uns meses de execución, estamos retirando 550.000 euros dunha partida e repartíndos entre 8 áreas diferentes, fundamentalmente para previsións de gasto ata final de ano. Insisto, pode ser legal e pode ser necesario. Pero tamén é razoable preguntarnos que fallou na planificación inicial, porque precisamente cando se presenta un orzamento novo, despois de varios anos sen contas actualizadas, o que se espera é que permita planificar mellor. E non estamos falando dun pequeno axuste, son 550.000 euros. Señor Calvín, díxenllo e seguirello dicindo, ás veces que faiga falla. Gobernar non é só ter crédito dispoñível, é saber para que se necesita, canto se necesita e por que se prioriza unha cousa fronte a outra. Chámase planificar. E vostede non o fai. E xa para rematar, non cuestionamos que haxa que limpar máis, manter instalacións deportivas, atender protección civil, facer programación cultural ou mellorar os servizos municipais. O que cuestionamos é a planificación e a falta de concreción que ten este goberno municipal. E as respostas que dá, que son ningunhas. Nin nas comisións, nin nos plenos. E, sobre todo, queremos saber que consecuencias ten retirar 550.000 euros da aplicación da asistencia social primaria. Porque o ano pasado, cando se fixo unha operación similar, a explicación foi que as necesidades de persoal de servizos sociais podían atenderse por outras vías. Destinouse unha partida á limpeza, pero o pobo non está limpo, a programación cultural brilla pola súa ausencia, exceptuando momentos moi puntuais do ano, e que cando hai algo non se anuncia con suficientemente tempo, nin nos paneis informativos das aldeas, que yo volvemos a repetir, levan sin actualizarse desde abril e maio do ano pasado. Non poñen un cartaz da programación cultural. E agora volvemos a toparnos coa mesma situación, unha modificación de 550.000 euros. Por lo tanto, señora Dorna, gustaríanos saber se esas necesidades desapareceron ou se simplemente se está confiando de novo en que sean financiados por outras vías. Esa é unha explicación que lle corresponde dar ao Goberno. Porque ao final, señor alcalde, o orzamento tamén é unha declaración de prioridades e cando se modifica, tamén. Nada máis. Moitas grazas. Moitísimas gracias, señor Xal. Ten a palabra, señor Franco. Moitas grazas. Ten a razón a señora Rego que o orzamento é unha previsión. O que tamén temos claro hoxe neste punto e máis no seguinte é que as súas previsións eran erróneas. O seu orzamento estaba basado en previsións erróneas porque unhos meses despois xa estamos modificando ese orzamento. Temos aquí a mostra, ademais, de que, pois, como decía, aqueles orzamentos que aprobou o triunvirato, pois non eran nin de lonxe os mellores orzamentos posibles. Xa dixemos cando os presentaron que aqueles orzamentos eran os menos sociais en moitos anos. As partidas dedicadas a servicios sociais eran as máis reducidas dos últimos orzamentos aprobados, tanto en porcentaxe, moi lonxe daquel 20% que o señor Calvín exixía cando estaba na oposición, como tamén en importe total. Pois ben, agora, a esa porcentaxe xa baixa de por sí, mermamos aínda outros 550.000 euros, o que deixa a representación dos servicios sociais do Concello de Ortigueira no seu orzamento nunha cantidade ridícula. Uns servizos que eu quero recordar aquí que seguen tendo lista de espera de dependentes, que siguen tendo necesidades de recursos, tanto humanos como físicos, seguramente a señora concelleira me dé razón, porque ningún carto será suficiente para ter ese servicio ben dotado. E, sin embargo, pois, quitamos 550.000 euros de esa concellería, xa sei que están adicados a personal, pero se poderían traspasar sin ter que vir a pleno a calquera outra partida de servizos sociais sin ter que vir a pleno. Pero, en vez de dedicalos a outras partidas de servizos sociais, os dedican a outras cousas varias, que nada teñen que ver cos servizos sociais. E cales son estas cousas? Pois o comentaban antes os compañeiros, tanto a señora Rego como o señor Xal. 150.000 euros a limpeza viaria. Na memoria da alcaldía, a explicación que dan a esta partida é que este incremento de 150.000 euros permite atender o mantemento e a operatividade da maquinaria, das instalacións técnicas e dos utensilios adscritos ao servicio necesarios para conservar
a continuidade e regularidade da limpeza viaria. Isto que di a memoria da alcaldía. Na comisión, sin embargo, nos dixeron outra cousa. Nos dixeron que esta partida non era para este mantemento de maquinaria, senón que era para limpar beirarrúas. Como todos vemos estes días que hai unha empresa que está limpando beirarrúas e rúas en Santa Marta, preguntamos na comisión e nos dixeron que, efectivamente, esa limpeza non estaba incluída nesta partida, porque esa xa tiña a súa consignación presupuestaria. Documentación que pedimos e solicitamos por saber cal era o custo da limpeza por metro lineal para facer un pouco unha conta de para que eran estos 150.000 euros, documentación que nos la negaron e non nos quixeron facilitar para este pleno. Pero estando as rúas e beirarrúas de Santa Marta xa limpándose, contratadas e con consignación presupuestaria, a nosa pregunta é que beirarrúas se van a limpar con estes 150.000 euros. Pois, na comisión nos dixeron que todas as parroquias querían que se limpasen as súas beirarrúas. Loiba, Senra, Mera, Espasante, cousa coa que, por certo, estamos totalmente de acordo. Pensamos que as beirarrúas de todas as parroquias, non só as beirarrúas, senón os contenedores, as pistas, todo necesita de moitísima limpeza que non se está facendo. Pero claro, 150.000 euros para as beirarrúas de Mera, de Espasante, de Loiba, de Senra, nos parece unha cantidade bastante exagerada. Que o que pensamos nós? Pois que esa falta de concreción na memoria e esa negativa de facilitarnos a información, pois esconden que estes 150.000 euros se van a dedicar a outras cousas. Gastos xerais, era o que decía a señora Rego ano pasado. Non o vamos a saber. 75.000 euros para a protección civil. Tamén a memoria da alcaldía é igualmente pouco concreta. Di que son cousas requeridas para o funcionamento ordinario do servicio para a súa capacidade de resposta ante as incidencias, cousa que é normal, pero claro, isto ten que estar previsto no orzamento orixinal. 75.000 euros máis que non estaban previsto no orzamento orixinal. En que se equivocaron, que era o que agora lles parece que ten que estar aquí e non estaba previsto naquele orzamento. Promoción cultural. Honestamente, a min quitarlle 80.000 euros de servicios sociais para dedicarlos a promoción cultural, que, por certo, no orzamento orixinal era unha das concellerías que máis partida presupuestaria tiña nese orzamento, a min pareceme, voulle decir así, unha frivolidade. Sobre todo porque tampouco sabemos en que se van a gastar estes cartos. Digo eu que é tan importante para restarlle 80.000 euros a servicios sociais e dedicarlos a aumentar a partida de promoción cultural. Non habería cousas máis importantes en servicios sociais que atender, que comprar con estes 80.000 euros en lugar de dedicarlos a promoción cultural que xa tiña a súa partida perfectamente dotada no orzamento orixinal. 70.000 euros para as instalacións deportivas. Aquí teño que decir que a única concellería que nos deu algunha explicación na comisión foi a señora Rego. Nos explicou que isto era para reparar as zonas deportivas das parroquias, co cual tamén lle digo que estamos totalmente de acordo, pero, súrdeme a mesma pregunta: por que non se consignou esa partida, estes gastos, no orzamento orixinal? Pois non se sabe. Tampouco nos falta un pouco de concreción na memoria, porque na memoria tampouco di absolutamente nada do que se quere facer con isto. Entón, cando presentan unha modificación desta entidade, que son 550.000 euros, non é unha cantidade calquera, o menos que se pode pedir é que nos concreten un pouco en que se vai gastar. Eu realmente agradezco esa explicación da señora Rego, porque sí que é verdad que, polo menos pola súa parte, nos explicou en que iba a consistir, pero tamén me gustaría que esa explicación estuvese presente no expediente e que todas as concellerías fixeran a súa listaxe do que pretenden facer con estes cartos. Xa sei que son previsións, xa sei que ás veces queremos amañar a pista de besos e resulta que nos urde outra cousa, pero polo menos
pois entender que estes cartos teñen unha previsión concreta e non pois unha cousa xenérica que non se sabe para onde vai a ir. Así son o resto das partidas, eu non vou a incidir moito máis no resto porque non hai concreción ninguna en absolutamente nada. Insisto en que pois me gustaría saber por que non existe esa memoria de cada concellería valorando pois as actividades ou as inversións que se pretenden facer con isto. Si é que realmente non o saben, simplemente deciden que hai 550.000 euros que nos sobran de servicios sociais e os vamos a dedicar a varias cousas que temos por aquí que, bueno, pois malo será que non, de aquí a final de ano, que non echamos as partidas con gasto, que non sabemos o que vai a ser, non? A mí me sorprende, ou non, porque a verdade é que é unha costumbre que xa teñen vostedes, ese pouco interese que teñen en explicar o que queren facer cos cartos públicos, porque eu lle recordo que son cartos públicos, non son seus, non son do seu bolsillo, son cartos de todos os veciños, e todos os veciños teñen dereito a saber que se vai a facer con eses cartos, por que se quitan de servicios sociais, que é pois unha das áreas máis sensibles, coa que a xente está máis identificada, que, bueno, pois hai moitas protestas de xente, pois porque non teñen personal para atender aos seus familiares, non teñen materiales, non teñen, entón, eu voto de menos pola súa parte pois que polo menos den un pouco de explicación do que queren facer con estos 550.000 euros. Parece que a vostedes les dá todo igual, veñen aquí, quitan de aquí, poñen dalo, nosotros vimos aquí, temos que votar, pero vostedes non teñen a obriga de dar ningún tipo de explicación. Entón, a min xa, cando foi o orzamento orixinal, un dos motivos máis importantes polo que o noso partido votou en contra daquele orzamento era a reducción drástica das partidas de servicios sociais. Teñolles que decir que neste caso incrementan o erro, ou polo menos o que para nós é un erro pola nosa parte, non? Co cual, pois, encima quitan esas partidas e non dan ninguna explicación, pois o noso partido non está de acordo con esta modificación. Moitas gracias. Moitísimas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penado. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, explicar que polo que vin, polos anos que votei aquí no Concello como alcalde e o que cheguei a entender no tema económico, este punto que se trae hoxe aquí a votación traese porque se necesita traer, porque non se pode facer un cambio do capítulo de personal para outras partidas sin traerlo a pleno. Hai que traerlo a pleno, por un lado. Por outro lado, decir que ese diñeiro pódese mover porque recibense unhas subvencións de distintas administracións, ese diñeiro, digamos, que queda a maiores do que estaba previsto, digamos que duplicado, e retírase para outras partidas que se considere que son necesarias, non? Pero necesita autorización plenaria. Eso por un lado. Por outro lado, habría que ver se ese diñeiro, se eu estuvera en goberno, pois miraría se ese diñeiro podría quedar aí para personal, que era para o que estaba dedicado, facer unha bolsa de traballadores da axuda ao fogar nova, se non hai, mirar a ver se hai persoal cualificado para poder contratar, e facer unha contratación para axudar e reforzar o servicio de axuda no fogar, se é posible. Se non é posible, que debe ser o caso, que non haxa personal cualificado ou que non se poida contratar, ese diñeiro se queda en esa partida, pois queda inmóvil, queda paralizado e cando chegue a final de ano, pois pasará a remanente. Incrementaremos o remanente, pero non faremos nada. Despois, por responderlle algo a señora Franco, que de todo o que di, a maior parte do que fala para min é ruído, e vexo que realmente a única vez que a vexo emocionada é cando fala do planeamento urbanístico, do resto para min é ruído, todo o que conta, e moléstalle o que é o acordo que fixemos o Partido Socialista co grupo de goberno para a aprobación destes presupostos. É un acordo que é totalmente lícito. Vimos nun dos puntos anteriores do pleno de hoxe que conseguimos cousas, a execución de pistas en Noviso, en Céltigos e a Rúa Nova de Espasante con ampliación da que xa se fixera, e decirlle
non só a señora Franco, a primeira Ortigueira, dicirlle que nós conseguimos algo e vostedes non conseguiron nada, ni van a conseguir nada, absolutamente nada. Por que ese presuposto, ou por que di vostede que ese presuposto que nós aprobamos que está mal feito? É que estas partidas que non son axeitadas, que non se dotaron adecuadamente de diñeiro no seu momento. Pois non se puderon dotar de máis diñeiro porque non había. Porque do total do presuposto hai que repartir unha parte no personal, que é parte o capítulo que máis leva, e o resto hai que repartirlo no resto de partidas. E para todo non dá. E se non dá para todo, e agora hai 550.000 euros que van a quedar paralizados daqui a final de ano, e se poden reforzar esas partidas que se traen hoxe a pleno, pois, e o goberno decide que quere dotar esas partidas de máis diñeiro, pois pode facer. Vostede, cando estaba aquí no goberno, levaba precisamente a Consellería de Facenda, tamén fixo un presuposto á súa medida. Estou seguro, se vemos os plenos deses anos, que en algún momento se fixo algunha modificación de crédito que houve que traer a pleno para reforzar as partidas que a vostedes lles deu a gana. E algunha das partidas que se modificou neses anos, estou seguro que era bastante máis injustificada que as que se traen hoxe aquí. Que se dote cultura, pois hai que preguntar á señora Concelleira de Cultura, que é que ten a delegación, que pensa facer con esa ampliación de crédito. A limpeza, máis que necesaria. Xa non só no pobo de Ortigueira, que está moi mal, eso sí que é unha queixa que lle teño que transmitir ao goberno. Espasante está moi mal tamén. Todo o que é o entorno dos contenedores de basura, todo eso necesita moita limpeza, e nas parroquias tamén hai que limpar. Nos apoiábamos no GES. Limpiaron moitísimo, moitas parroquias e moitas zonas, e, bueno, agora mesmo, pois, polo que sea, que non é un tema no que eu vou entrar, non está colaborando, pois, o GES neste traballo, non? E ten que reforzarse o servicio, pois, que a contratación, pois, dunha empresa, de dúas ou de tres, e logo o mellor terá que salir a licitación se é un contrato superior a un contrato menor, en cumplimento da legislación, que para eso está o señor interventor, o señor secretario, para velar que esta situación se dé así. Pero nós en ningún momento aprobamos ningún presuposto co cal non estuvermos de acordo e co cal non viremos xustificado. Tamén digo outra cousa, se nós non déramos o voto a favor en ese momento para aprobar ese presuposto, o presuposto non tiña un incremento de 1,5 millón máis, o cal agora non estaríamos facendo unha ampliación de crédito para dotar determinadas partidas porque consideramos que se pode mellorar o servicio nelas. Estaríamos facendo unha modificación de crédito por necesidade, porque o presuposto que había non chegaba. E fomos responsables de aprobar un presuposto para que os veciños puderan disfrutar dunha dotación presupostaria de 1,5 millón máis que se repartiría entre moitas cousas, entre elas servicios sociais. En canto a servicios sociais, este diñeiro non se pode utilizar non se pode emplear para comprar camas, grúas, sillas, non sei que máis, sin traelo a pleno. Unha parte deste diñeiro pode ser para isto? Pois, bueno, si pode ser, si. Na partida que ainda nos queda diñeiro, que creo que sí, para contratar persoal de axuda a domicilio a maiores, se o hai con cualificación, faigámolo. Se non é o 20%, pois que sea o 19 ou 18, ou se pode ser o 25, que sea o 25. Pero nós, nin triunvirato, ni nada, señora Franco. Nós fomos responsables e seguimos sendo responsables. E os veciños van a disfrutar desas pistas e outras moitas que están dentro dese acordo, que xa sei que está ambiciosa por conocelo, pero non vai a conocer. Nos seguiremos nesa línea e no presuposto do ano que ven intentaremos formalizar outro acordo e se se aproba ese acordo, se se firma ese acordo e se completa ou casi se complete o deste ano, o noso voto do seguinte presuposto anticipo e que vai ser a favor tamén. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Muras. O tema da demagogia é moi bonito, pero, bueno, parece mentira que teñamos que vir aos plenos e que os plenos non estén preparados. É dicir, aquí veñen 550.000 euros de salarios que xa están con dotación de outras administracións
e que ao capítulo de personal solamente se pode dedicar a iso. Por lo tanto, eu entendo que a demagogia está moi ben, oye, que le quitan al tema de servicio social, que malos son, ¿no? A ver, alguén serio se dá conta de que eso non ven a ser máis que, pues, bueno, un tema de comentario, pero que non ten fundamento ningún. Eses sueldos xa están comprometidos por outra administración e eses cartos a final de ano irían a remanente, que eso sabe calquera, non fai falta ser concelleiro, calquera. Si despois de tantos anos vimos aquí con estas cuestións, pois o único que se me ocurre é demagoxia barata. Barata porque a naide lle cola eso. A naide lle cola. É imposible, porque lle explicaron 20 veces. Pois bueno, se seguimos don R que R, pois nada. E despois tamén me fai moita gracia. Oye, que mal están as beirarrúas, que mal están as plazas, que mal está as pistas, que mal está tal. Vale, traemos cartos. Ai, no. Eso no, porque hai que explicarlo moi ben. Que hai que explicar? Hai que explicar que hai que limpar. E o que estamos facendo? Hai unha empresa genial, é daqui, bárbaro, que non é daqui porque ganou outra, pois que gane outra. Pero que queren os veciños? Pois o que queren os veciños é que se faigan as cousas. Oye, 70.000 euros para pistas deportivas e tal. Que me piden os veciños? Que me piden vostedes aquí? Oye, as canastas de non sei onde, oye, isto tal. O sea, vostedes queren facer as cousas, pero logo non queren que se saquen os cartos. E o que parece que fastidia é que hai os cartos. Eso é o que parece que fastidia. Entón, oiga, nosotros fixemos un presuposto, como acaba de dicir o señor Muras, con acerto, oye, 1 millón de euros máis. Oye, é un presuposto expansivo e con rigor. Que iso, eu sei que molesta, pode molestar, eu non digo que non, pero, oye, hai que ver as cuestións como son. E logo, oiga, si temos algo aquí que pode ser unha cuestión que todo o mundo está encantado, é a oferta cultural. Eu que non entendo, ou vostedes non veñen ás actividades, ou hai actividades, oye, habitualmente, de primeiro nivel, que nos dá a Diputación, a Xunta, nosoutros, todo o ano. O tema do turismo, oye, para o que queira a señora concelleira de turismo, ou non somos grupo de goberno, ou non vai poder dicir o goberno que quere facer e que estrategia sigue o turismo en Ortigueira. E eu creo que se está facendo ben. Acaba de salir o eclipse, oye, foi un éxito monumental. Oye, pois a concelleira de turismo, pois, oye, se encargou de facer unhas actividades para todas estas cuestións. Oiga, é que a min me sorprende que vostedes pois nos estén pedindo coa mão dereita, oye, hai que hacer, cando traemos os cartos, ai no, e esa memoria, e ese tal, o sea, paus nas rodas para que non se faga. Oiga, o arre o xo. Hai xente na rúa limpando aceras e tal, se van a ir aos distintos povos de Ortigueira, as distintas parroquias? Sí. E teñen as malas costumbres as empresas de querer cobrar. Claro, non veñen gratis. Claro, teñen esa mala costumbre. Porque os que estamos aquí todos, verdad, nos nosos traballos, pois non queremos cobrar ao final de mes, pois, oye, non. Hai que ser un pouco serios. Entón, polo tanto, oye, si queremos que o povo este limpo, que as parroquias estén limpas, que se faigan as pistas, que se faigan as cousas, que haxa unha oferta turística adecuada, que haxa unhos servicios sociales adecuados, que haxa un tema cultural adecuado, pois haberá que pagar. Que é o que estamos facendo. 550.000 euros, que xa se explicou por activa e por pasiva, que son sueldos que xa teñen consignación de outras administracións. Polo tanto, eses cartos van a remanente a final de ano. Oye, non sei cal é a cuestión. Non sei que se lo quitan de servicios, pero que me contan? A ver, vamos a ser un pouco serios, e eu creo que, oye, estamos nun momento onde pois as cousas saen ben, oye, hai un presuposto que che está permitindo facer moitas cousas, oye, chico, vamos a intentar ser serios. Eu solamente digo iso, e que a cidadanía se lle diga a verdad. Eu xa non digo que diga moi ben el goberno, que xa sei que nunca van decir que é o seu traballo, pero bueno, aparte, o que non poden dicir é que, non, es que se quitan 80.000 para a cultura e se le quita, hombre, por favor, a ver, son cartos de salarios que xa teñen eses consignacións de outras administracións. Oiga, e se non se mueven, se van a remanente, polo tanto, non se poden utilizar.
que, chico, chega un momento en donde dices, bueno, ou mo dicen non sei para qué, ou non entendo absolutamente nada, non? Bueno, votos a favor deste tema por alusións, non serían miñas. Queren un turno de... Ben, pois un turniño de réplica. Bueno, eu, polo que levo visto neste pleno e ao largo dos últimos plenos, o problema da señora Franco é que se aprobara un presuposto no Concello de Ortigueira. Pois pregúntese por que vostede non participou nese presuposto. É o que se ten que preguntar. Ustedes centranse en limpeza viaria, pero que además de limpeza viaria hai maquinaria, instalaciones técnicas e utillaje que van con vinculación a outras concellerías, talleres, arreglos, combustible, traballo, reparacións, produtos químicos, cousas extraordinarias, como xa dixen, utilizan, como dixo, a demagoxia. E non é así, señora Franco. Eu entendo que vostede podemos facer isto porque, entre outras cousas, os proveedores están cobrando a semana, cousa que vostede, cando foi concelleira de Facenda, por iso me extraña moito que non sepa que estas partidas son por vinculación, que se despois se poden mover, que se fai falta nunha outra partida, que se fai para outra. E despois hai unha cousa que sumamente non me cabrea, porque xa sei que vende vostede, que non diga toda a verdade. Di que se lle denegou a documentación. O sea, denégase a documentación? Non, verdad que non temos iso no WhatsApp? Verdad que lle pon que ten que solicitala por sede electrónica porque non forma parte o contrato da limpieza viaria como punto do orden do día? Verdad que lle dixen iso? Entón, non diga que se lle denega a documentación. Vostede ten acceso aos decretos, acceso ás facturas, a todas as facturas, a todas as facturas. Entonces non diga o carto público, por suposto que é o carto público. E se vostede, cando foi concelleira de Facenda, fixera as gestións como está facendo a Concellería de Facenda, seguramente non estaríamos ahora mismo, bueno, ahora mismo non, pero hai uns anos calacra que tuvemos na economía do Concello de Ortigueira. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Pola nosa parte, só pedir que cumpre ca súa palabra. Foi vostede o que dixo na comisión informativa que serían as concelleiras de Cultura, as concelleiras de Turismo, as que darían respostas e que nos darían a información sobre a planificación que iban ter de aquí a final de ano. Foi vostede o que o dixo. Nos preguntamos que se iba a facer. E vostede non lle dé a cabeza, pode lle dar para un lado para outro. Foi vostede o que dixo o xoves no pleno a Concellería de Cultura e a Concellería de Turismo lle explicará que ten pensado facer con eses cartos. E agora ven con un discurso completamente diferente. Entón, aquí o que fai demagoxia, o que minte ou o que conta as cousas según lle convén é vostede, non nós. Entón, foi vostede mesmo, e creo que estamos aquí, non sei cantos estivemos na comisión, 7 concelleiros, e poden dicir o que estou dicindo eu. Que foi vostede o que dixo, literalmente, que iban ser esas dúas concelleiras as que viñan ao pleno a dicirnos cal era o plan de investimento en cultura e turismo daqui a final de ano. Foi vostede. Entón, non é só cuestión de se o BNG quere ter información, é a veciñanza que ten dereito a saber que se vai facer cos seus cartos. Ten dereito a saber en que se van gastar eses 80.000 euros de cultura e os 35.000 en turismo. E o eclipse saiu ben, home, pois é cuestión da natureza, non é porque vostede o xestionou ben, nin a Concellería de Turismo, nin aquí en Ortigueira, nin en Carballo, nin en Allariz, onde o goberno o BNG. É cousas naturais que pasan. E mesmo que pasan ben, non é que saen ben. Xa só faltaría que tamén tivésemos nós aí pois interferencias, pero bueno, a mí gustaríame, porque, señor Calvín, ao longo desta levamos 1 hora e cuarto máis ou menos de pleno, de todas as preguntas que lle formulei, respondeu a cero, a ningunha. Eu xa sei que as preguntas do BNG molestan porque dan donde doe, e por iso non queren contestar, porque quedan en evidencia. Pero claro, vostede fala aquí de demagoxia, había que velo a vostede
no 2019 ou 2023 o que facía vostede nestes plenos. E como trataba o señor alcalde daquela época. Seguramente, nós somos moitísimo máis respetuosos con vostedes que vostede no momento no que estaba na oposición. E, de feito, vostede está facendo moitísimas cousas das que antes criticaba. Entón, é vostede o que queda en evidencia, non a oposición, decidir ou deixa de dicir. A ver se por fin empeza a cumprir coa súa palabra. Pero ao final, o que queda mal é vostede. Porque xa andan dicindo por aí que Calvín non ten palabra, non se lle pode creer nada. Porque di que sí, como di que non. A uns di que sí e a outros di que non. Entón, señor Calvín, eu pídolle, porque a mí me cae ben, teño respeto, pero, polo menos, cando me dá unha resposta, moi de vez en cando, cumpla ca súa palabra. Porque vostedes, cando me preguntan, eu contestolles, podo tardar máis, podo tardar menos. Para min pedíuseme as preguntas do pleno pasado e mandeinas. Eu, para o pleno pasado, fixe unhas preguntas e pedín unha documentación que non se me entregou. Entón, en que quedamos? Non mire para a señora secretaria porque era para uns concelleiros e concelleiras. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, hai cousas que eu xa non estou disposta a consentir. Señor Muras, eu non faigo ruido. Eu falo. Dou a miña opinión. A opinión que non é miña, que é do noso partido. Podemos non estar de acordo en moitas cousas. Eu podo non estar de acordo co señor Calvín, co señor Xal, co señor Arrego, con vostede, pero falamos, non facemos ruido. Eu critiquei o orzamento, porque, bueno, pois unhos meses despois está no modificando. Creo que isto non me do dereito de criticalo, se a mí me parece que é criticable. O señor Xal tamén o criticou, tamén dixo que o orzamento pois non estuvo ben cando se aprobou. El non fai ruido, só faigo ruido eu. Penso que estamos nun pleno, que a xente nos ve, que hai que dar exemplo de respeto ás persoas, vou dicir. Teño aguantado xa moitas cousas neste pleno, moitas faltas de respeto. Non vou aguantar ninguna máis. Volvolle a repetir. Eu falo, dou opinión. A expreso da maneira máis educada que poido. Creo que levo case 8 anos, nunca dixe un insulto hacia ninguén neste pleno, nunca faltei ao respeto, poido ser máis ou menos vehemente nas miñas opinións, na miña exposición, pero nunca lle faltei o respeto a ninguén. Espero que ese respeto que eu mostro aos demais, aínda que demostra a miña disconformidade con moitas cousas, sea tamén traído de volta. Eu acepto todas as críticas políticas, todas. As aceptei sempre. O que non acepto son faltas de respeto. Eu, se vostede ten a ben disculparse, aceptarelle as súas disculpas e para min o conto morreu. Pero penso que este tipo de cousas teñen que erradicarse na sociedade, pero sobre todo nestes plenos que son públicos. En canto a demagoxia, señor alcalde, sabe que é demagoxia? Demagoxia é estar 4 anos na oposición exixindo un 20% nos presupostos, nos orzamentos para servicios sociais, e cando vostede ten a oportunidade, eu non digo dedicar estes 550.000 euros a partidas de servicios sociais, pero unha parte de unhos cartos que se sacan pois desa porcentaxe que no orzamento orixinal formaba parte dos servicios sociais, pois quitar unha parte e adicala a máis. Antes, cando eu falaba de que había moitas cousas que seguramente a concelleira de servicios sociais se lle ocurrirían en que gastar, non digo 550.000 euros, pero a mellor 100.000, 50.000, 60.000, seguro que ten un montón de cousas nas que se lle pode ocurrir en que gastalos. Non sei, para min demagoxia é estar 4 anos exixindo que se gasten cartos en servicios sociais e cando se pode, se dediquen outras partidas. Esa é a demagoxia.
Eu entendo perfectamente que estes cartos son de salarios. Eu entendo perfectamente que estes salarios están cubertos por outras administracións. Sei perfectamente como funciona isto, a mellor son ignorante noutras cousas, pero, bueno, pois nesto, máis ou menos, sei de que vai. Home, que me diga a min demagoxia, cando vostede foi o maior demagogo que houve neste Concello durante 4 anos, pois, home, deixa bastante que desexar, nada máis. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz. Moitas gracias, señor Valentín. Eu quero lle contestar á señora Franco. En primer lugar, non lle teño que pedir disculpas por nada, porque eu non lle faltei ao respeto nin a vostede, nin a nadie. Dígolle que escoito a primeira Ortigueira, e a miña sensación é que o único que fan é ruído. Por que é ruído? Porque non consiguen nada. Porque de todo o que fan, dígame algunha cousa que conseguiran que se fixeran en este Concello. Ninguna. Nós, a través deste acordo, conseguimos que se fixeran cousas e seguiremos conseguindo que se fagan outras cousas. Logo, non se sinta todopoderosa, porque eu en ningún momento lle faltei ao respeto, escoito de vostedes e de vostedes triunvirato por un lado, socios de goberno por outro, non sei que, eu teño que calar a boca. E eu vou dicir unha cousa, eu calo porque somos políticos e temos que aguantar carros e carretas, pero en ningún momento lle faltei ao respeto, non lle vou faltar ao respeto nunca, nin a vostede, nin a ningún compañeiro da corporación, incluído o alcalde, non vou facer. Se se sinte molesta por isto, repito yo outra vez, teño esa sensación. A sensación, non sei os votantes de primeira Ortigueira que poden pensar. Eu penso eso. Digo que todo o que di, todo o que batalla, todo o que se fai, todo o que non sei que, é ruído porque hai que conseguir feitos, porque do resto vai quedar todo aí en telonería. É o que lle podo dicir, non lle podo dicir outra cousa. Se se molesta, pois, perdón non lle vou pedir e disculpas tampouco, porque non sinto que eu lle faltara en ningún momento. Simplemente aclarei este tema. E vostede siga falando de triunvirato, de socios de goberno, de todo eso que eu teño que calar a boca, porque vostede é todopoderosa. Entonces temos que escoitar, eu non vou escoitar. Despois outro tema que quería tratar aproveitando este segundo turno de intervención é aclarar o noso sentido de voto. O noso sentido de voto vai ser abstención, non vai ser a favor, pola razón que expuxen antes e que quero aclarar. Eu non sei se explorou suficientemente a posibilidade de deixar parte, non digo todo, pero parte dese diñeiro na partida de persoal en servicios sociais para facer novas contratacións, se é posible que houbera persoal cualificado para poder contratar. Non sei, por eso o noso voto en este caso vai ser a abstención, porque se estiver en goberno, pois esta posibilidade intentaría explorarlo ao máximo. Non é por outro motivo, non hai dúda. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Muras. Claro, eso xa está estudiado e o ano pasado, se viron vostedes, foron 700.000 euros, este ano son 550.000. E outras cuestións que son importantes tamén é que nosotros temos pois a fortuna de que facemos ou podemos facer convenios con servicios sociales onde nos cubren moitas cousas que queremos facer en servicios sociales. Esa é un pouco a fortuna e por eso antes tamén agradecín a Diputación da Coruña que tamén nos axuda en todas estas cuestións. E tamén, parece mentira, o alcalde é competente para mover algunha consignación para este tipo de cuestións se fora necesario e non tería que vir a pleno. Por tanto, oye, estas cuestións que nos comentan, pues tal. E logo, oye, Calvín mentiroso, chico, pues eu creo que, oye, moito, no, en primeira página da Voz de Ortigueira, pues tampouco creo que sea pues unha cuestión agradable, porque se vostede ten familia, como dice, pues eu tamén, claro, eu tamén. As miñas fillas leen, a miña familia lee. Entón, claro, oye, chico, Calvín mentiroso, no, pues tampouco queda bien. Entón, e aí lle dou a razón ao señor Mulas, a veces, oye, el político, que eu tampouco me considero político, pues ten que aguantar a veces estas cuestións, pero claro, cando lle toca a un, oye, non podemos tener la piel tan fina, porque al final, chico, a min tamén me doen as cousas, e tampouco son respetuosas. Ou se vostede me explica onde está o respetuoso Calvín mentiroso, pois, oye. Bueno, votos a favor, votos en contra, abstención, 3 en contra e abstencións 4.
Pois moitísimas gracias, prospera o punto, e pasamos logo ao punto número 7, que sería o expediente 1713/2026, que sería modificación do orzamento mediante suplemento de crédito financiado con carga á baixa por anulación. Ten a palabra a señora secretaria para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 10/8 do ano 26. A Comisión de Facenda, Patrimonio e Persoal ditamina favorablemente o expediente e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desistir da execución do proxecto de acondicionamento da piscina do Salgueiro durante o exercicio 2026 e declarar reducible e anulable sin perturbación do servicio o saldo de 265.206 euros con 47 céntimos da aplicación 920-61-900. Segundo, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos na modalidade de suplemento de crédito por importe total de 265.206 euros con 47 céntimos co seguinte estado de altas. Instalación de puntos de recarga para vehículos eléctricos en distintos aparcadoiros públicos no núcleo de Ortigueira, 64.280 euros con 33 céntimos. Execución e mellora de gavias e elementos de drenaxe na rede viaria, 48.000 euros. Instalación de escultura gaiteira no Parque Municipal, 74.465 euros con 17 céntimos. Adquisición dun solar na parroquia de Senra para a creación dunha área recreativa, 15.000 euros. Reparación e reposición de pavimentos e elementos de accesibilidade en beiras rúas municipales, 21.297 euros con 61 céntimos. E suministro e instalación de equipamento do proxecto audiovisual para a Sala Municipal de Cine, 12.000 euros. Legalización e ampliación da instalación eléctrica do Centro de Formación de Ortigueira, incluída a infraestructura de recarga de vehículos eléctricos, 30.163 euros con 36 céntimos. Terceiro, financiar as altas mediante a seguinte baixa por anulación, acondicionamento da piscina do Salgueiro. O expediente queda nivelado por igual importe de altas e baixas, sin incremento do total de créditos do orzamento. Cuarto, modificar o anexo de investimentos e os proxectos de gasto do orzamento 2026 para suprimir a actuación da piscina e incorporar as actuacións relacionadas dun punto segundo, cos códigos de proxecto e fontes de financiamento que determina a intervención. Quinto, someter o expediente a información pública mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e na sede electrónica municipal durante 15 días hábiles para o seu exame e presentación de reclamación polos interesados conforme os artigos 169.1, 170 e 177.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales. Sexto, dispoñer que se durante o prazo de exposición pública non se presentasen reclamacións, o acordo se considere definitivamente aprobado sen necesidade dun novo acordo plenario. Se se presentasen reclamacións, serán resoltas polo Pleno no prazo legal. Sétimo, publicar no BOP a aprobación definitiva resumida por capítulos. A modificación entrará en vigor unha vez realizada a publicación definitiva. Muchísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, como vostedes recordarán, o 27 de marzo realizouse o suplemento de crédito con cargo remanente de tesorería por importe de 265.206,47. Nese momento, o xulgado aínda non axudicara a titularidade de dito inmoble, e agora sí, era un expediente que levaba desde o ano 2019 e que se axudicou neste ano. Polo tanto, como non tiñamos o crédito para facer a execución subsidiaria do acontecemento de dito solar, a trouxemos a pleno nese momento. No momento en que o xulgado axudicou dito inmoble ao actual titular, xa non é necesario dispor dese crédito. Polo tanto, este grupo de goberno pretende realizar as seguintes intervencións con dito importe. Para o seu conocemento, o novo titular, e se se fixo incluir no pleno, solicitou, xa se lles enviou solicitar a documentación, enviouselle o proxecto, e debido á cuantía económica e ao complexo das obras, solicitaron unha prórroga para acometer ditas obras que está ahora mismo valorando desde os servicios de urbanismo.
Con eses 265.000 vanse dotar de infraestructuras, infraestructuras de instalacións de puntos de recarga de vehículos eléctricos tan demandados neste momento, a mellora de gabias e elementos de drenaxe na rede viaria municipal por importe de 48.000, a instalación de unha gaiteira, a adquisición dun solar en Senra para a área recreativa, a reparación de pavimentos de elementos de accesibilidade, a suministración e instalación de equipamento de proyección audiovisual para a Sala Municipal de Cine 12.000 e a legalización e ampliación da instalación eléctrica no Centro de Formación de Ortigueira tan necesaria que levaba tanto tempo, incluída a infraestructura de recarga tamén pos vehículos eléctricos por 30.163,36. Todas obras necesarias para mellorar en gran medida os servicios da veciñanza. Non teño nada máis que dicir. Muchísimas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor Calvín. Pese que ten unha fixación cada señora Franco, porque a ela sí que lle responde absolutamente a todo, a mí non me responde absolutamente a nada. Pero, debatemos agora unha modificación de un poquinho máis de 265.000 euros e na documentación que nos entregaron dice que a actuación non se vai executar durante 2026. Na comisión preguntamos e explicouse que se estaba buscando unha solución que sería unha empresa que se encargaría de darlle esta solución. E ademais, como xa preguntamos tamén no pleno anterior, creo que, as preguntas que fixemos xa están respondidas neste pleno, neste punto, sí. Pero, temos agora un escrito da entidade, que da propietaria, que solicita 90 días máis para executar estudar o proxecto e executar os traballos que lle foron requeridos. Por lo tanto, señor Ponce, a pregunta que nos gustaría que nos respondese é que se a Sareb solicitou o 2 de xullo unha ampliación de 90 días, que prazo concreto lle concedeu finalmente o Concello, ou se son eses 90 días menos ou o que sexa, e que medidas adoptará se unha vez rematado ese prazo a parcela continúa na mesma situación. Porque, esta parcela levamos máis de 20 anos con este problema e hai moita veciñanza que sempre pide unha solución, tanto os anteriores gobernos como os actuais, e supoño que se non se arranxa o seguinte goberno. E nós desde o BNG sí que levamos reclamando anos esta actuación, alegrámonos de que por fin se dese ese paso e a ver se tamén temos unha solución para isto que sería perfecto, non? Despois, con estes cartos pola documentación queren financiar outras 7 actuacións e hai cousas que, como dixemos antes, non é só o BNG, tamén é a veciñanza, quere saber en que se vai facer, non? Hai cousas, actuacións coas que estamos completamente de acordo, por exemplo, as gabias e as drenaxes, as rúas ou as accesibilidades, pero tamén hai aí unha obra de casi 75.000 euros para a actuación da gaiteira, Áurea, que é a partida máis importante de toda a modificación. E aquí queremos facer unha precisión. Non cuestionamos a escultura, en absoluto, pero sí que nos gustaría ter máis información, non? Porque o proxecto foi nos enviado, contempla tamén unha urbanización, xardinería e un acondicionamento do espazo. Revisando as especies que se inclúen, entre as 850 plantas que queren plantar, atopamos algunhas que aparecen na páxina de Medio Ambiente da Xunta, da propia Xunta de Galiza, como especies invasoras ou sometidas a medidas de control, catalogándose como prohibidas no medio natural e incluso para ser erradicadas. Con isto non estamos dicindo que o proxecto incumpre a normativa, ollo. O que pedimos é moi concreto, que se comprobe e se garanta que as especies que finalmente se planten son adecuadas e cumpren coa normativa ambiental da propia Xunta de Galiza ou do Miteco. Pero para nós tamén hai outra cuestión nesta modificación, que son as prioridades. Porque vostedes adoitan dicir que o BNG non presenta propostas, que non dialoga, que non achega alternativas. E, o BNG si presenta propostas, incluso algunhas delas foron aprobadas por este pleno, e propuxemos, por exemplo, crear un parque cuberto ou adaptar un dos parques existentes para que as familias poidan utilizalo tamén nos días de chuvia. Propuxemos tamén mellorar as axudas escolares, ampliándoas, que cheguen a máis alumnado. Mellorar a accesibilidade a Miñaño, en Residencia Dolores Díaz Dávila.
xestionar un parque de autocaravanas para evitar os problemas á veciñanza e darlle máis seguridade ás persoas que nos visitan nestes medios de transporte. Dotar a administración dunha persoa de dinamización e normalización lingüística, financiada, ademais, principalmente por subvencións da Deputación e da propia Xunta de Galiza. E digo eu, será por propostas do BNG. E hoxe temos 2 modificacións de 815.000 euros e, polo tanto, tamén temos dereito a preguntar que lugar ocupan estas prioridades que foron aprobadas polo Pleno por unanimidade, por todas e todos dos que estamos aquí, e cando pensa o Goberno cumprir algúns dos acordos aprobados por unanimidade. Porque esta é tamén unha forma de entender a política municipal: propoñer, aprobar e executar. Así que imos facerlle 3 preguntas moi concretas. A ver se desta volta teño sorte e me contesta a unha. Cando se vai solucionar a piscina do Salgueiro? Que vai facer o Goberno coas propostas do BNG, que este Pleno xa aprobou? E, sobre todo, cales son realmente as prioridades deste Goberno? Porque desde o BNG seguiremos presentando propostas e tamén seguiremos facendo algo que forma parte da nosa responsabilidade: preguntar, fiscalizar e reclamar que os acordos deste Pleno se cumpran. Xa o sei, señor Calvín, o BNG moléstalle moitísimo, e por iso non nos contesta a nada. Pero, bueno, aquí deixo outra vez unha batería de preguntas, tamén repito ya as propostas que fomos presentando ao longo destes anos, e nada, moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas grazas. Este proxecto da famosa piscina do Salgueiro foi aprobado xunto con outros 10 no mes de marzo, con cargo remanente e por un importe total daquela de máis de 1.200.000 euros. Agora, efectivamente, nos din que anulan este proxecto porque esta obra, a Sareb vaise facer cargo do mesmo. Solicitamos a confirmación que nos facilitasen a confirmación por parte da Sareb de que efectivamente se vai facer cargo desta obra, pero realmente o que nos facilitan é unha comunicación desta sociedade na que solicitan unha prórroga de 90 días para contestar ao requerimento que se lle fai dentro do Concello. É dicir, non é unha contestación dicindo que van a facer a obra, senón que digamos, non é unha contestación dicindo en 90 días vamos a facer a obra, senón que dádenos unha prórroga de 90 días para contestar ao requerimento que vostedes non fan para que faigamos esta obra. De feito, nesa folla non existe ese compromiso de que se vayan a facer cargo nin das obras, nin moito menos hai unha data de cando se vai a facer, nin de que maneira o van a facer. O que temos claro é que, non sei se vai ser a Sareb ou se ao final vai ter que ser o Concello, o que está claro é que esta obra non vai ter lugar durante este ano 2026. E, por certo, das outras 10 obras que se aprobaron en marzo, con cargo a remanente, ninguna delas está nin rematada, nin comenzada, nin tan siquiera contratada ou licitada. Foi xa, como digo, hai 5 meses. E por que digo isto? Pois porque, se aínda non comenzara cos trámites das obras que aprobaron en marzo, pois non sei como van a facer para facer todas estas que nos presentan xa en agosto, para telas rematadas en decembro deste ano. Dos proxectos que nos traen aquí, a min chama un pouco a atención, que é a legalización e ampliación da instalación eléctrica do centro de formación. Claro, falan de legalización, entón, esta instalación eléctrica está sin legalizar? Gustaríame que está sin legalizar. Ben, porque este centro xa se está empregando, xa se leva empregando durante moitos meses. Isto, por exemplo, sí que o terían que ter previsto no orzamento que se aprobou a principios de ano, e non o tuveron previsto. O traen aquí, con unha modificación así, collida un pouco entre tal, porque digamos que este proxecto fallou e a meten aquí, pero entón non entendo moi ben esa previsión que di vostede que fixo cando fixeron o orzamento. O resto das propostas que nos traen non nos parece mal, pero, claro, hai unha que nós pensamos que o quiz de todo
este punto, que é a instalación da escultura A Gaiteira no Parque Municipal. Nos chama un pouco a atención que de todos os proxectos só teñamos a xustificación deste, o proxecto completo, digamos. Claro, nos fai pensar que seguramente este sexa o único que lles interesa, o único que realmente van a executar en tempo antes de decembro, probablemente porque parte do traballo estexa feito e non teñen cartos para pagalo. Poñer unha escultura de máis de 74.000 euros nun parque infantil que se cae de desfeito, pois para nós, para o noso partido, é un despropósito. As nais e os pais levan anos queixándose do estado do parque infantil, dos tobogáns, dos columpios, que non hai algún, das casetas que están totalmente rotas, o tapete do corralito que está partido a cachos, que é un auténtico perigo para os nenos. Toda esa instalación do parque infantil que está nos xardíns é un perigo para os nenos, está todo totalmente roto. Eu coñezo, e seguramente vostedes tamén, un montón de nais e de pais que piden un parque infantil renovado e seguro para os seus nenos. Eu pregunto, que veciños piden a escultura? Quen a pide? Porque eu non coñezo ningún. Non vexo ningunha demanda, nin na rúa, nin nas redes sociais, nin en ningún sitio dunha escultura de máis de 74.000 euros. Pero vostedes, que deben pensar que os veciños, pois, somos un pouco parvos e non sabemos moi ben o que queremos ou o que necesitamos, pois deciden que moito mellor que renovar o parque infantil é colocar unha escultura con unha modernidade que é o que vostedes lle chaman o xardín vertical, que só debe existir, pois, non sei, en Milán, en París, Nova York, e agora, pois, en Ortigueira, con unhas flores que eu xa non entro no que comentaba o señor Xal, se poden poñer ou non, unhas flores que nos van a costar só as flores máis de 30.000 euros. Todo isto en lugar de poñer pois, o que piden os pais e as nais, que é unha cousa tan simple comparada con un xardín vertical como unhos xogos que sustitúan aos existentes. Lles diremos aos pais e as nais que os nenos teñen que quedar mirando para a escultura e para as flores todas as tardes en lugar de estar xogando no parque. E xa lle digo, sí, esta frase é totalmente demagóxica, pero que parece que é o que vostedes pretenden. Nos pensamos que o resto dos proxectos, como lles decía, poderían ser viables, pero o problema é que a vostedes só lles interesa a escultura. Por iso, o noso voto vai a ser en contra, porque non vemos a necesidade da mesma, nin nós, nin ningún veciño de Ortigueira. Pero todos sabemos, eso sí, da necesidade dunhos xogos infantís, como decía, renovados e seguros. Por iso, les digo, no hipotético, moi hipotético caso de que este punto non saíra adiante, pois o noso partido está disposto a negociar e aprobar o resto dos proxectos que se presentan aquí e cambiar esta escultura pola reforma e sustitución dos xogos infantís do parque. Moitas gracias. Moitísimas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Juan Penabas Mures. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu creo que aquí importante, máis importante de todo é que se lle vai dar solución á piscina do Salgueiro e que haxa unha empresa que por fin o xulgado a obrigue a facerse cargo desta situación e solucionar un problema que tanto molestou aos veciños de ali da Urra Salgueiro e en xeral a todos os que pasamos por ali porque bueno, quedou como quedou e aparte do peligroso que é que poida caer unha persona ali, pois tamén hai o peligro de derrumbamento das casas e mesmo da calle. É unha obra complexa. Despois, bueno, aquí eu quería decir que hai cousas que sobre as cales estaría atento como goberno. En primeiro lugar, non é só entregarlle un proxecto que xa temos redactado dentro do Concello, redactado e pagado con os honorarios importantes, e intentar recuperar os costes deste proxecto, que a veces olvídansenos estas cousas, nas negociamos e son cantidades importantes porque o proxecto en si xa era un proxecto con un presuposto de execución material bastante alto, entonces entendo que os honorarios tamén serán altos.
Despois, por outro lado, que isto sí que non se nos vai escapar, pero hai que terlo en conta tamén, que entrará dentro dos ingresos, é o ICIO, o Imposto de Construcións, Instalacións e Obras, que tamén terá que pagar esa empresa, que tamén un 4% sobre o que vai executar aí, que é outra parte que tamén nos dá para ingresar nas arcas municipales e non perder eso. Aproveito tamén este momento para falar de algo que se executou cando nosotros estábamos en goberno e que ao final non se deu solucionado, que é a Rectoral do Ponto, que a Rectoral do Ponto tivemos que arreglar o Concello facerse cargo da reparación da fachada. Ese proxecto, ese diñeiro, nunca fomos capaces de recuperalo, pero eso entendo que ten un propietario, porque é un caso similar a este, e se ten un propietario e lle podemos reclamar esa inversión que fixemos dende o Concello, pois intentar recuperala. E se non é posible desa forma, pois intentar executar a propiedade. Porque, para o Concello non lle ve mal ese espacio que hai aí libre e abandonado e non ve mal. Entonces, mirar as dúas cousas. Primeiro, recuperar o proxecto de inversión e, se non é posible directamente a nivel de ingreso económico, intentar executar o embargo da propiedade. Despois, o resto de inversións vexo que son cousas necesarias. Eu non sabía do tema da legalización da instalación eléctrica do centro de formación, senón xa estaría feito, desconocía esa situación. Entendo que posiblemente os técnicos municipais tamén desconocerán esa situación, porque senón estaría legalizado, pero é unha obra necesaria. Medios audiovisuais tamén. E despois temos o tema que entra a debate, que é o máis curioso, que é a obra que se pretende facer na Alameda, o tema da gaiteira. Aquí, pola nosa parte, explicar varias cousas. Eu entendo que quedou que hai un proxecto feito para o parque infantil que ronda os 300.000 euros, que está pendiente supoño que de algunha autorización sectorial, entendo, e pendiente de licitación e logo contratación. É unha obra que me parece que é bastante importante. É dicir, que o tema do parque infantil, pola nosa parte, dado que o diñeiro que está aí retido para facelo, digo, eses 300 e algo mil euros, sin a baixa que faiga a empresa que sexa a adxudicataria, pois eu creo que esa zona que queda coberta. O que si pediría que se intentara axilizar canto antes para que os nenos e os pais o puideran disfrutar na medida do posible. E despois, polo tema da gaiteira, hai aquí unha cousa que nunca falamos dela, pero sí que temos que ter en conta porque é importante, e se o perdemos vámonos a dar conta de o importante que é o tema do xeoparque. Para o xeoparque temos que facer xestos, non sei se todo o mundo entende o que é o xeoparque, o que nos obriga o xeoparque a nivel da UNESCO, o que están facendo outras zonas, outros concellos, é un tema de o que é o ornato público, sexa a través dun xardín vertical, unha escultura ou outra cousa, entra dentro de todas estas actuacións. E son actuacións que, aparte de facelas, hai que comunicalas. O Concello ten que ser un Concello vivo en todos os sentidos. E o tema do ornato público, envellecemento, limpieza, non é só conservar, limpiar e manter, é que hai que facer cousas novas, hai que facer cartelería para indicar todo o que temos e explicar moi ben ao que nos visite en calquer hora do día, en calquer día da semana ou do ano, poñerlle cousas novas. Esta pode ser unha das cousas novas que podemos dar traslado á directiva. Hai pouco que tivemos aquí a auditoría do xeoparque, nestas cousas fíxanse moito, e tanto temos a denominación que temos de zona de xeoparque, todo isto, tanto a temos como non la quitan, porque agora non sei como quedou a situación do xeoparque do Caurel, pero creo que está moi a punto de quitarlles a denominación. Entonces, aquí tamén nos pode pasar. Eu creo que cada concello ten que facer os seus deberes, a Ortigueira tamén que facer os seus. Este pode ser un deles, e trátase de facelo ben, de facer publicidade ao xeoparque na medida posible dentro do que sea esa escultura, ou polo menos cando eso nomealo, e
e despois o resto de cousas, pois, bueno, non estamos en goberno. Neste caso, nosotros non decidimos que inversións se iban a facer con este cambio de diñeiro, porque hai unha empresa que se vai a facer cargo deso, e, bueno, o sentido de voto noso en este caso, por este motivo, tamén vai ser a abstención. Moitas gracias. Muchísimas gracias, señor Muras. Bueno, aquí simplemente decir algo que é obvio. A solución deste problema, que era un problema tremendamente complicado e que finalmente, pois, a Saref lles teño que decir que xa veu a empresa, xa estuvo sobre ese solar que quedou, e aí os traballos están moi claros: eliminación da auga no solar con establecimiento das edificacións colindantes, de ser necesario, desmontaxe da grúa, recheo do oco producido polo valeiramento do solar e posteriormente acondicionamento de toda a parcela e, por último, o valado da propia parcela. Isto é o que o xuzgado lle transmitiu a Saref e a Saref lle transmitiu á empresa que xa estuvo sobre o territorio. Por lo tanto, esa é a primeira cuestión. Un desas patacas quentes que tiñamos neste Concello, poderíamos falar da que está en frente dos guardias do cuartel da Guardia Civil, que é outra cousa que me preocupa moitísimo e que quedou aí, como ben saben vostedes, feito aí un desastre, e que tamén nos preocupa moitísimo e a ver como se pode resolver. Xa estamos tamén traballando coa propiedade, porque é unha propiedade de terceiros, por tanto o Concello non pode actuar aí máis que simplemente pois instar a que ese terceiro pois actúe. E sobre os cartos onde vamos emplear isto que xa non temos que poñer nós, serían pois cousas moi interesantes e moi importantes que son necesarias. Pois estamos no ano 2026, instalación de puntos de recarga para vehículos eléctricos por valor de 64.280,33. Moi importante tamén, execución e mellora de gabias e elementos de drenaxe na rede viaria municipal por importe de 48.000 euros. Volvemos ao mesmo. Aquí neste pleno se fala de que hai que facer, de que hai que traer, de que hai que arranxar, pero cando traemos esas melloras, pois se poñen problemas. Instalación da escultura. Hombre, acaba de decir o señor Muras e non faláramos deste asunto. Fai unhas semanas, un par de semanas, na patrona de Ortigueira, precisamente o día 30, a concelleira de Turismo e máis eu e técnicos municipais, pois estuvemos cos avaliadores do que é o Xeoparque. Un señor de nacionalidade turca e unha señora de nacionalidade italiana, que estuveron aquí sobre unha semana facendo sobre os 7 concellos pois unha serie de, vamos a decir, de exámenes para ver si ese sello sigue ou non sigue aquí en Ortigueira, verdad? En Ortigueira e nos outros 6 concellos restantes, verdad? Unha das cuestións importantes onde o concelleiro de Obras foi a darlles unha información que eles demandaron foi sobre o tema da marisma que se vai a facer en Mera e San Adrián, que eles querían contar como que eles tiñan coñecemento e querían coñecer de primeira man tamén pois que se iba a facer ali e poñelo no que sería melloras dentro do Xeoparque. E outra cuestión que tamén falamos nas reunións que tivemos pois foi de isto, de todo o que ten que ver con temas ornamentales de captación de CO2 e todas estas cuestións. Bien, aí está o xardín vertical e pensamos nunha gaiteira en contraposición ao gaiteiro de ferro ou non sei de que material temos aí, pois para que, houbera pois un equilibrio, por un lado, contando co que sería pois esta cuestión do xardín vertical e por outro lado, pois que tuvera unha forma de gaiteira que singular no Concello de Ortigueira, verdad? Por tanto, esa é a razón, e eu creo que é unha razón lóxica, e como ben dice vostede, desde aquí lles mando pois un fuerte empuxe ao Courel, porque Galicia ten 2 xeoparques, un é o noso, o do Cabo Ortegal, e outro é o do Courel, e que sería bon que seguíramos contando como comunidade autónoma pois, cos 2 xeoparques, verdad? Por tanto, ese é o tema. E, por outro lado, eses 75.000 euros que se reteñen non significa que os vayamos a ter que poñer encima da mesa, sino que temos que contar con eso, porque nosotros, como ben saben vostedes, pois falaremos coa Administración, neste caso coa Xunta de Galicia, porque
Saben vostedes que ten unha liña aberta sobre o tema de xardíns verticais e aí vamos a intentar pois poder que esta administración pois nos financie, pois se pode ser todo pois mellor e se non pois a parte que nos poidan axudar neste tema. Pero polo tanto é como antes, non? Necesitamos ter o crédito para poder falar pois con o noso escultor, en este caso, pois que faiga pois este tipo de traballo que seguramente estamos seguros de que estará na legalidade nas plantas e aí estaremos nós e o técnico municipal de medio ambiente para ver que todas as plantas que se vayan a poñer, pois por suposto que sean autóctonas e que non sean invasoras, como decía o compañeiro Xal. Adquisición de un solar da parroquia de Senra, que é moi importante para facer ali logo pois un parque infantil e máis un área recreativa, e 15.000 euros, e a reparación e reposición de pavimentos e elementos de accesibilidade en beirarrúas municipais por un importe de 21.000 euros. Tamén a suministración e instalación de equipamentos de proxección audiovisual por un montante de 12.000 euros e, por último, esa legalización e ampliación da instalación eléctrica do Centro de Formación de Ortigueira, incluída a infraestructura de recarga tamén de vehículos eléctricos por un importe de 30.163,36. O importe total pois era ese de 265.206,47. Polo tanto, nada de cuestións superfluas ni nada desto, sino que todo ten un sentido, intentamos facer as cousas con sentidiño e de unha maneira pois que vaya en beneficio de moitos ámbitos que o Concello de Ortigueira ten aberto e unha desas obrigas é co Xeoparque Cabo Ortegal. En relación a vostede, señor Xal, a min pois tamén lle teño un gran afecto, que foi que vostede me dixo que eu lle caía ben, pois teño tamén pois un gran afecto personal. E o resto das preguntas, pois hai un turno para facer preguntas e eu, de extremadamente bon grado, lle contesto a todas aquelas que vostede teña inquietude por saber e non teño ningún problema, como fago sempre, en contestarlles. E nada máis pola miña parte, decir que eu creo que isto é un tema que leva enquistado moitísimo tempo e eu creo que ten que ser un asunto dos 13 donde temos que estar todos contentos de que isto se vaya a solucionar. Igual que tamén espero estar contento de que se solucione o que está en frente da Guardia Civil, que tamén é un problema moi gordo, que tamén se deixou aí enquistar en outras épocas, verdad, onde había outras bonanzas económicas e que eses esqueletos pois nos quedaron aí enganchados e que agora pois somos outros os que temos que gestionar, verdad, e que non nos teria que competir, pero a realidade é que esta é a que é. Anotei o que dixo vostede, señor Muras, sobre o tema da rectoral e falarei coa oficina técnica para ver en que cantos cartos se invertiron aí, de que maneira, e ese particular por que non fixo pois cargo, ou non se fixo cargo deses montantes e o tuvemos que facer nós e que se foi dese xeito pois que os devolva. Se iso non prescribeu, non sei de que ano estamos a falar, pero bueno, de todas maneiras falaremos coa oficina técnica. Vamos a votar. Votos en contra, abstencións. Prospero o punto, moitísimas gracias. Pasamos logo a mocións de urxencia, non sei se hai algunha que teñan vostedes, non? Pasamos logo ao punto número 9, que sería un informe do interventor municipal relativo ao artigo 4 do Regulamento 13/2026. Doulle paso á concejala de Hacienda para que dé conta deste informe, non? Como se informou na Comisión Informativa Especial de Contas, inclúense na parte de control deste pleno para dar conta do informe realizado polo interventor municipal referente ao artigo 4 do Real Decreto Lei do 13 de xuño de 2026, Real Decreto Lei 13/2026 do 3 de xuño de 2026.
Como vostedes recordarán, no pleno ordinario do 27 de marzo de 2026 realizouse un plan económico financiero onde informábamos que financiar gastos non financieros, que son os capítulos 1 e 7 do presuposto para gastos xerais con remanente de tesorería, que se instrumenta a través do capítulo 8, era a causa determinante para incumplir as dúas reglas fiscais, estabilidade presupostaria e regra de gastos. Como aprobamos a conta xeral en prazo, tivemos que facer o plan económico financiero sin cuantificación económica. Como xa dixemos en este pleno, que era unha demanda de moitos concellos poder utilizar o remanente de tesorería para o que os concellos os necesitaban, posto que eran os seus aforros, ante tal demanda parece ser que o Goberno Central reaccionou e, mediante o Decreto Lei 13/2026, establece que os concellos que cumplan con determinados requisitos non están obligados a cumplir co plan económico financiero ou que non sufren ningún tipo de penalización se non o cumplen. Para acollerse a dito decreto teñen que cumprir unha serie de condicións e unha das máis importantes é o período medio de pago, que, como vostedes sabrán, o cuarto trimestre do 2025 eran 10,08 días, o primeiro trimestre do 26 era 9,08 días e o segundo trimestre era ao torno de 7 días. Polo tanto, menos mal que establece con este Real Decreto, estábamos no certo xa cando falábamos nese mes de marzo, aínda que nos dixeron que incumplíamos e que todo iso, pero agora vese con este Real Decreto que, aínda que non se cumpla un plan económico financiero sin cuantificacións económicas, pois non ten penalización ninguna. Polo tanto, non me cansarei de dicir que estas contas, que as contas do Concello de Ortigueira neste momento están perfectamente saneadas e tampouco me cansarei de dar as grazas ao Departamento de Intervención e de Tesorería polo seu traballo e dedicación, que sen eles isto tampouco sería posible. Moitas gracias. Moitísimas gracias, señora concelleira. Pasamos logo ao seguinte, que sería resolucións dictadas pola alcaldía dende a última sesión ordinaria. Os concelleiros e concelleiras teñen acceso a resolucións dictadas pola alcaldía a través do libro de decretos, ademais da relación que se redacta para o pleno e que está incorporado a este expediente. O seguinte punto, acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión, consta tamén no expediente do Pleno a relación dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno. E, por último, pasamos ao último punto, que sería rogos e preguntas, e, en primeiro lugar, vamos a contestar as preguntas realizadas na sesión anterior que non foron contestadas, e empezaremos preguntas do concelleiro do Grupo Mixto, o señor Xal Orizales. Primeira pregunta. Servicio Municipal de Arquitectura e Licencias Urbanísticas, en relación coa cobertura da praza de arquitecto municipal e a situación do Servicio de Urbanismo, interésanos resposta ás seguintes cuestións. Primeiro, en que estado se atopa actualmente a tramitación da praza de arquitecto que quedou vacante? Segundo, cantos expedientes de licencia urbanística están pendentes de informe técnico neste momento? Señora concelleira, contesta esta pregunta. Non existe ningunha praza de arquitecto vacante. O Departamento de Urbanismo ten o seu persoal contratado de forma estable e a última incorporación foi a arquitecta titular da súa plaza en marzo de 2025. Se vostede se refiere á contratación de outro arquitecto técnico interino para reforzar o servicio durante un prazo de 9 meses, trátase dun programa municipal creado por este Goberno por circunstancias profesionais do propio arquitecto, decidiu trasladarse a outro concello. Unha vez que cesou dito arquitecto, chamouse a todos os arquitectos que formaban parte na bolsa, non aceptando ningún por estar traballando en outros sitios. Por outra banda, este concello, como vostedes saben, solicitou á Diputación a xestión da selección de arquitectos e arquitectas técnicos interinos, o cal foi aprobada no pleno da Diputación o 31 de xullo de 26, formando parte do punto de orden do día pola Diputación. Tamén nos indicaron desde a propia Diputación que en estes momentos teñen que volver a constituir unha nova bolsa por quedarse solamente con unha persoa a bolsa que tiñan antes. Cantos expedientes de licencia urbanística están pendentes? Pois nestes momentos non sabemos o número exacto de expedientes pendentes, aínda que son máis dos que nos gustaría. Ya está, ¿no?
Siguiente pregunta. Considera o Goberno municipal que o servicio de tramitación de licencias funciona con normalidade operativa ou existen atrasos derivados da falta de persoal técnico estable? Considero que o Departamento de Urbanismo, que é o que corresponde, traballa con normalidade e que o personal se esforza ao máximo e débese ter en conta que tramitan outros expedientes ademais dos de licencias urbanísticas. Como dixen, dende marzo do ano pasado, todo o personal técnico do departamento é estable, xa que o funcionario de carreira ou personal fixo laboral. O sea, polo tanto, nosotros temos a oficina cuberta, fixemos ese esforzo de contratar outro a maiores e estamos agora á espera de poder meter ese reforzo a maiores do que sería o equipo que o Concello de Ortigueira ten. Non hai vacantes, polo tanto. Siguiente pregunta que me plantexa, Ría de Ortigueira e declaración como zona C, solicítanse respostas a varias cuestións. Cantas comunicacións, requerimentos ou propostas de colaboración remitiron Augas de Galicia ou Intermar a este Concello nos últimos meses en relación coa situación da ría? Cales delas recibiron resposta por parte da Alcaldía ou da Concellería competente? E existe un rexistro actualizado destas comunicacións? Cal foi o criterio seguido por este Goberno municipal para a súa tramitación e resposta? Señor Concelleiro. Como xa dixen da outra vez, bueno, boas tardes a todos. Xa dixen que o meu traballo, este é o meu traballo, polo tanto, non lle quepa ninguna dúda a nadie de que estou pendiente cada día del, cada semana e cada minuto. Entón, como da outra vez lle dixen, lle prometín que lle iba a traer unhas gráficas ou algo que eso, pois teño aquí a documentación. Si teño que agradecer que si co alcalde e máis a conselleira do Mar están pendientes en cada momento desto. Non se pode facer nada porque isto é si se pode facer uns muestreos, que é o que se está facendo, muestreando de cada, pero que tampouco non se pode muestrear todas as semanas. Muestrease unha... Bueno, é que teño aquí, poidolle pasar a documentación, poden haber, e logo despois, sin problema ningún, contesto o que sea, vale? Moitas gracias. Moitísimas gracias, señora concelleira. Pasamos á seguinte pregunta que nos formulou, que eu creo que queda contestada. Parcela coñecida como a Piscina do Salgueiro. E vostede decía, en relación co decreto da alcaldía, polo que se require a cantidad a promotora, a realización, eu creo que xa lle comentamos todas estas cuestións no informe e no expediente en como está ahora mismo e demás. Nos pregunta tamén ordenanzas municipais, 2 puntos, moitas acumuladas, a de hostelería, a do GES, a dos postos do Festival de Ortigueira, do Mercadillo, como de comida, o de benestar animal. En esta situación están, en que situación están, perdón, e se vai redactar algún tipo de ordenanza? Contesta a señora concelleira. Do GESA la pasamos na comisión. Da terraza tuvemos varias reunións cos distintos técnicos, tanto de arquitectos, secretario, policía local, para darlles un encaixe xurídico e intentar cumplir ca normativa de accesibilidade. E as outras van ir na medida do posible. Moitísimas gracias. Tamén formulou outra pregunta que di unha pregunta da veciñanza. O goberno da Moncloa xa comezou a preparar os orzamentos do ano 27, os do Concello do ano 26 non están moi ben feitos, os do ano 27 van a estar mellor, vanse esmerar máis neles. Señora concelleira de Facenda. Bueno, dende logo, o Goberno de España non é o mellor exemplo, o mellor axeitado para a confección dunhos presupostos, posto que levamos desde o ano 2023 sin ningún. Que están mal os presupostos é unha opinión súa, que será reflexada na conta de liquidación cando corresponda. E nosotros, sempre que traballamos, pois intentar facer as cousas o mellor posible. Fixo o que nos conste preguntas, polo tanto, señor Xal, quere formular algunha pregunta, algún rogo? Moitas grazas. A última pregunta sobre o orzamento, señor Rego, vou dicir, non a fixen eu, fixen a chegar a veciñanza para preguntarlle ao goberno, xa que eles non teñen voz ou que non poderon asistir ao pleno, dixeronme preguntarlles isto. Eu, de momento, non podo opinar sobre o seu orzamento máis alá do que xa opinei,
e que sigo opinando o mesmo que dixemos en decembro e xaneiro, que estaba inflado e que non era real, e aí temos as 5 ou 6 modificacións de crédito que fixeron xa, pero bueno, esa é unha opinión nosa, non a da cidadanía que fixo a pregunta sobre o orzamento e se o estaban relatando xa. Pero bueno, tamén agradecer ao señor Muras. É unha pena que non goberna vostede, porque dá máis explicacións vostede que o propio alcalde e que os seus propios concelleiros. Entón, agradezolle que polo menos vostede lle salve os mobres o goberno actual. Polo menos nos dá explicacións de cousas que o goberno non dá. E digo yo en serio, que yo agradezo, que polo menos con vostede se pode falar e vostede responde as preguntas, cousa que non podemos dicir do actual alcalde. Moitas grazas, o PSOE, por isto. E, bueno, como tamén preguntei se me iban a responder algunha das 3 últimas preguntas que fixen e non respondeu a ninguna, pois vexome na obriga de formular todas as preguntas que deixou sin contestar ao longo deste pleno e despois teño que facer todas as preguntas que me fixeron a chegar a veciñanza tamén. Entón eu sinto moito polos compañeros e compañeros da corporación por isto, pero se o goberno contestase as preguntas que non ten que contestar, pois non teríamos esta situación. Entón, a primeira é, por que non se fixo en prazo o preaviso da renovación do contrato da piscina e instalacións deportivas? Segue asumindo o Concello gastos que non lle corresponden segundo o prego do contrato? Cal é a cifra correcta do POS que acaban de aprobar? Despois de adiar a obra prevista para 2026, falo da piscina do Salgueiro, que data se manexa agora e se teñen pensado executar algunha das propostas do BNG aprobados por unanimidade. Esas son as preguntas que non contestou neste pleno. Entón, bueno, así, polo menos terá que contestalas no seguinte. Que tamén, bueno, contestará como lle dá a gana, ambiguamente, de forma xeral, e xa está, por sair do paso, como fai sempre. Pero, bueno, empezamos entón coas que xa estaban aquí feitas ou preparadas. Comezamos polo Festival Internacional do Mundo Celta de Rieira, que consideramos que é un dos eventos de maior dimensión que organiza o Concello e, polo tanto, consideramos necesario coñecer con detalle o custo real que ten para as arcas municipais e o financiamento que recibe de outras administracións e entidades. Se queren, despois lles envío todas estas preguntas e rogos e así non... Agradezo. Sí. Entón, preguntamos, con respecto ao festival, cal foi o custo total do Festival Internacional do Mundo Celta 2026, desagregado por conceptos, seguridade, limpeza, escenarios, sonorización, contratación de grupos, aloxamento, comidas, transportes, producións e demais gastos. Canto achegou directamente o Concello de Ortigueira para a celebración do Festival do Mundo Celta 2026? Que cantidades se recibiron da Xunta de Galiza, Deputación da Coruña e de outras administracións ou organismos públicos e privados? E, en definitiva, queremos coñecer canto custa o festival, canto financia directamente o Concello e canto procede de outras fontes. A segunda, sobre as bandeiras azuis, temos o coñecemento de que houve visita de inspección das bandeiras azuis e bueno, que deficiencias ou carencias detectou a inspección para que o servizo non contase con todos os elementos necesarios para cumprir os requisitos de bandeira azul. Sobre o muro de San Roque, queremos saber en que situación se atopa actualmente esta actuación, que trámites quedan pendentes e se existe algún prazo previsto para a súa reparación ou execución, e tamén queremos saber en que fase está a actuación relacionada coa AC862 en Espasante, especialmente polo problema da presión da auga, sobre que as queixas da veciñanza continúan sendo recorrentes. Por lo tanto, se poden dicirnos en que punto se atopa a actuación, se mantén o goberno ese compromiso, e en que data prevén que está finalmente resolto o problema, porque recordo que dicían que iba a estar antes do verán de 2026, e senón que alguén dimitía. Outro punto, sobre a senda peonil da venta, queremos facer unha pregunta algo máis concreta, xa que en setembro do 24 falábase dunha actuación duns 200.000 euros, en 2025 xa se falaba de 350.000 e agora anuncianse un investimento total de 440.000 euros, o doble. Sabemos que hai expropiacións, pero tamén sabemos que xa estaban previstas desde o inicio da actuación.
Polo tanto, que explica que pasemos de 200.000 a 440.000 euros, canto se vai destinar finalmente á obra, canto ás expropiacións e que outros conceptos explican esa diferenza. E xa que estamos en agosto, a obra está xa adxudicada e cando está previsto que comece e rematen as obras. Porque en marzo anunciouse que as empresas terían ata o 8 de maio para presentar ofertas e que o prazo de execución sería de 6 meses. Gustaríanos saber, entón, se aqueles prazos que se anuncian públicamente seguen en pé ou non. Sobre o camión do lixo, queremos preguntar tamén pola situación do camión e do servizo de recollida do lixo. Temos visto que existen numerosas facturas relacionadas coas reparacións deste vehículo e tamén se produciron queixas pola frecuencia das avarías e polas dificultades para garantir o servizo cando o camión está fora de funcionamento. Que custo supuxeron este ano as reparacións do camión? Cando o vehículo non está operativo, o Concello está solicitando ou alugando vehículos a outros concellos para poder manter o servizo. Que custe está tendo todo isto? E a pregunta máis importante, ten previsto o Goberno Municipal adquirir un novo vehículo ou adoptar algunha solución definitiva para evitar que esta situación se repitan? Pleno xa está licitado, xa se adjudicou a unha empresa e está en trámites para poñelo en funcionamento no Concello. Señor Xal, por favor, prepare un pouco o pleno. Logo se enfada, se yo digo, pois chico. Vostede é o presidente do pleno, entón vostede debía de ser a primeira persoa en falar con respeto aos demais concelleiros e concelleiras. Eu lle estou falando con respeto. No, estou dicindo no, que me está preguntando vostede... cando vai a vir un camión da basura. Non, lle estou dicindo que eso se aprobou en pleno, se adxudicou, se licitou, se adxudicou e está pendente de que entreguen. É que a veces, chico, é que me costa un pouco, eu teño que reconocer, é que a veces non é fácil, de verdad que non. A min gustaríame darlle É un camión novo que está, que veo aquí a pleno, sí, a min gustaríame darlle a razón, pero entón estaríamos dous equivocados. Ya. Sí. Sobre o persoal da arquitectura xa está resolta e despois sobre rogos. Praza reservada para persoas con diversidade funcional. Facemos un rogo ao Goberno Municipal para que se amplíe aproximadamente entre 1,5 e 2 metros a praza de estacionamento reservada para persoas con diversidade funcional situada na rúa Francisco Santiago. Na situación actual, o espazo lateral non resulta suficiente para que unha persoa usuaria dunha cadeira de rodas poida abrir correctamente a rampla do vehículo. Rogamos que se revise esta situación e se adapte a praza para garantir realmente a accesibilidade destas persoas. Sobre a recollida de lixo durante o verán, chegáronos durante as últimas semanas imaxes de colectores sobrepasados, lixo acumulado e malos cheiros en diferentes puntos do Concello, especialmente en Espasante e Céltigos, así como tamén puntualmente en Ortieira. Sabemos que durante os meses de verán a poboación aumenta considerablemente e, polo tanto, tamén o volume de residuos. Rogamos que o Concello poña os medios necesarios para reforzar a recollida durante estes meses, ben mediante máis persoal ou mediante os medios que consideren necesarios para evitar que se repitan estas situacións. Informes da residencia Dolores Dávila. Rogámoslle unha vez máis ao señor alcalde que faiga públicos os 3 informes relacionados coa residencia Dolores Dávila. Foi o propio alcalde que manifestou que os ia solicitar e posteriormente publicar, chegando mesmo a afirmar que serían vinculantes. Polo tanto, consideramos que non corresponde ao BNG nin aos seus deputados solicitar estes informes no Parlamento galego, cando foi o propio alcalde quen se comprometeu públicamente a solicitalos. Rogamos que cumpra a súa palabra e faiga públicos eses informes para o coñecemento das familias, das persoas usuarias e de toda a veciñanza de Ortieira. Outro rogo, que é sobre as casetas das praias de Morouzos, principalmente, que cando se volvan a realizar traballos de acondicionamento se faiga unha actuación completa, tanto exterior como interior, e non únicamente unha limpeza ou pintura exterior. Tamén consideramos conveniente valorar o emprego de pinturas ou revestimentos antivandálicos que poidan reducir os custos de mantemento e evitar que sexa necesario repetir estas actuacións con tanta frecuencia. E, sobre todo, pedimos que a planificación destes traballos teña en conta o calendario do Festival Internacional do Mundo Celta, de maneira que, cando sexa posible, se realicen despois do festival e non inmediatamente antes, evitando así ter que volver a realizar ou reparar actuacións que poidan verse afectadas durante eses días, facendo 2 veces o mesmo traballo. Rogamos, polo tanto, unha mellor planificación dos traballos de mantemento das casetas e das praias. E as 2 últimas,
Gustaríanos saber tamén cantas familias solicitaron a axuda de natalidade, por que se reduciu de 1.000 euros, como nos dixeran nunha reunión, os 500 euros finais, e sobre as axudas escolares, aonde ou como se van xestionar os miles de euros que non se investigan nestas axudas. Moitas grazas. Se teñen a ben a contestar alguna, a ese dato, creo que a concelleira ten o dato de natalidade. Sí, están agora no proceso de requerírselle a unha e bueno, está para salir o decreto de adxudicación agora mesmo. Moitas grazas. Señora Franco. Eu só teño rogos. O primeiro fixeromo esta tarde sobre un par de pistas en Loiva, que parece ser que están en bastante mal estado, que os coches deben ter bastantes baches. Unha é a que vai a Rubido dende Ferradás e outra é a pista de Achousa. Que a revisen porque creo que están bastante mal para o tráfico de vehículos. Outro rogo. O primeiro rogo é sobre Morouzos e as bandeiras azuis. Efectivamente, hai unhas semanas estivo en Morouzos e na Concha o inspector das bandeiras azuis. Nos solicitamos a acta de inspección e esta acta que ten data do 30 de xullo pois reflíctense bastantes incumprimentos, algún deles de bastante gravidade. Eu non sei de quen depende o tema das bandeiras azuis, non sei se é directamente do alcalde, da Concelleira de Turismo, non o sei. Ben, pois entón diríxome a vostede, señor alcalde. Como lle decía, neste informe pois reflíctense bastantes incumprimentos, algún, como digo, de bastante gravidade, tanto na praia de Morouzos como na praia da Concha. O primeiro rogo que lles fago é que se tomen en serio o tema este das bandeiras azuis, porque é algo máis que un trapo para sacar a foto, non? A bandeira azul o que significa é un compromiso non só seu, sino de todos os veciños de Ortigueira, pois coa seguridade e coa protección medioambiental das nosas praias. O pasado luns eu estuve un par de horas en Morouzos, o pasado luns, bastante despois de que estuvera o inspector nesa praia, e, voulles enseñar o que vin. Teño aquí algunhas fotos que, se quere, despois llas paso. Isto, por si non o ve, son cans na praia de Morouzos. Isto son máis cans na praia de Morouzos. Eu non teño que denunciar, señor alcalde. Se me permite facer o rogo, vostede ten a obriga de manter os criterios bandeira azul. A obriga súa, non é miña. Cando a tiven eu, xa me fixen cargo deso e mantivemos a bandeira durante moitos anos. 3 bandeiras tivemos daquela. Agora a obriga é súa, non me faiga a min responsable de que haiba cans na... Poido mandarllas ao inspector da bandeira azul, se vostede o considera oportuno, e non teño ningún problema. Pero eu prefiro primeiro decirlle a vostede se me deixa seguir facendo o robo, porque penso que xa eu lle estou dicindo a vostede que é o responsable. Vostede é o responsable de que os criterios da bandeira azul se cumpran nas dúas praias. Vostede adquiriu ese compromiso coa bandeira azul. Entón, a responsabilidade de que haiba cans nos areais é súa. Faiga cumprir ese compromiso. Hai máis, entradas, peonís bloqueadas por coches mal aparcados. Caravanas que ocupaban entre 3 e 4 plazas de aparcamento e que están aposentadas ali durante semanas. Coches que bloquean a entrada de ambulancias e a entrada de emerxencias. Creo que vostede mismo o puido comprobar hai unhos días cando se tiveron que levar a un home en helicóptero de Morouzos. Creo que a entrada por donde deberían entrar as ambulancias estaba totalmente bloqueada por vehículos. Os análisis das augas, que é unha das deficiencias que marca o informe, seguen sen estar actualizados. Non me diga que non, señora Rego, porque teño as fotos. Non. Pero que yo non sabe a información. Señora Rego, na praia de Morouzos, o último informe que estaba era o 1 de xullo do 2026. Eu fun, creo que foi este luns, 10 de agosto do 2026.
Non, señora Rego, é que son vostedes os que teñen que revisar. Eu os estou informando. Lles pediría que non me interrumpisen, porque é que xa me parece Continúe. a peor educación que se pode ter nun pleno. Estou facéndolles un rogo. Turno, non quede información, siga. É que non estaba ali. É que teño aquí a foto tamén, para que a vexan. Hai un panel non que non se reflexan os estados da auga e despois teñen outro panel ao outro lado no que estaba os análises da auga do 1 de xullo deste ano. Estábamos o 10 de agosto. Creo que os análises se fan cada 15 días, co cal é que é o mismo que lles di o inspector. Non lles estou dicindo nada que o inspector non llo diga no informe. Entón, home, non a tomen comigo. A responsabilidade é súa. Quen está incumprindo son vostedes. Segue tamén sen estar, que tamén é unha deficiencia que grave que detecta aquí o inspector, segue sen estar sinalizada a zona de baño vixiada na praia de Morouzos. Tamén lles digo, eu doulles esta información para que faigan algo, para que se tomen en serio. O inspector vai a volver. Esta vez estou a punto de baixar a bandeira, como vostedes ben saben. Non me faiga burla, por favor, señor alcalde. Para mí non é un tema para facer burla de ninguén. Vostede ten a súa información. Déixame. Estáme facendo burla. Eu dígolle que vai a volver. E que se continúan os incumprimentos, esta vez, seguramente, pois, nos quitará a bandeira. E hai algo moito peor que non ter bandeira azul, que é perdela. Bueno, tómeno como queiran, faigan o que lles parezca oportuno. Para mí non é unha cuestión de risa, señora Rego. O informe está aquí, eu non sei se o leu, entendo que sí, non? O leería. Bueno, o informe é bastante, eu entendo que é bastante grave. A mellor para vostede é unha cuestión de risa, de coña, como se o está tomando. Pero bueno, sigo. O segundo rogo é sobre o imposto de construcións e as licencias. Bueno, xa que lles pregunten o número de licencias que están sin informar e que nin se preocupe de miralo, nin o sepa, xa me parece a maior deixadez que pode ter este goberno en canto ao tema urbanístico. Este Concello leva anos sin outorgar licencias urbanísticas. A última, teño apuntado aquí, é de decembro de 2023. Isto redunda no perxuízo de moitos veciños que ou ben non poden reformar vivendas, ou non poden construir vivendas novas, ou non poden reformar negocios. Pasando tanto tempo, 3 anos, pois os presupostos dos proxectos quedan obsoletos, polo que as inversións iniciais se ven incrementadas en cantidades moi elevadas pasados, efectivamente, estes 2 ou 3 anos. A isto hai que sumarlle que o imposto de construcións no Concello de Ortigueira é un dos máis elevados de todos os concellos veciños. Algún veciño xa está facendo uso das ECOM para obter a licencia nun prazo prudencial, pero isto supón engadir un gasto máis aos que xa nomei antes. A obriga do Concello é informar as licencias nun prazo de 3 meses, que no caso de Ortigueira se alarga ata os 3 anos. Por todo iso, faigolles 2 rogos. O primeiro, que prioricen as licencias municipais a calquera outro traballo que este realizando o Departamento de Urbanismo e a arquitecta municipal. E o segundo, que, alo menos, mentres non se regularicen os prazos, reformemos a ordenanza municipal de imposto de construcións para que os veciños particulares paguen menos imposto e lles compensen todos os gastos que pola ineficiencia do propio Concello se lles está ocasionando. O terceiro rogo é sobre o Festival Celta. Bueno, penso que este ano foi o que máis comentarios negativos houbo entre os veciños de Ortigueira sobre a organización do Festival Celta. Vimos todos moita menos xente nos concertos e moita máis xente en Morouzos. Durante eses días de festival e os precedentes xenérase un ambiente de, vamos a chamar, de ilegalidade ou de irregularidade que cada vez é máis difícil de controlar. Este ano, dito por expertos, evidentemente non por min, que son unha analfabeta no asunto musical celta, o cartel foi, según os comentarios, xa lle digo, da xente que entende, o máis floxo dos últimos 25 anos.
Estáse permitindo en Morouzos moitas cousas que son totalmente ilegais. E dende a organización, pois estáse mirando cara a outro lado. O destrozo que tanta xente provoca en Morouzos, un lugar medioambientalmente protegido, no que o resto do ano non se permite nin pisar as dunas, nin levar cans, nin, por suposto, facer lume, é difícil de asumir por moito máis tempo. Por todo isto, o que lles rogo é que abran un debate sobre este tema, que permitan que os veciños, os partidos políticos, que as asociacións, que faigamos aportacións e que demos solucións. Porque si de algo estou segura de que todos os veciños de Ortigueira, todos, sin excepción, queremos o mellor festival. Pois se a tendencia actual continúa, se non poñemos un freo, pois é posible que quedemos sin Morouzos e sin festival. Eu rogolles que falen coa xente, que abran debate, que deixen que se aporten ideas, que o abran a todo o mundo, e que, entre todos, pois que lle demos unha volta, e que intentemos que Ortigueira volva a ter pois o mellor festival de música celta do mundo. Moitas gracias. Muchísimas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu vou facer, pois, 3 rogos e 4 preguntas. O primeiro rogo é que se anuncien nas redes sociais do Concello as actividades das distintas que se fan nos distintos centros sociais das parroquias, porque moitas non se anuncian e a xente non se entera. Entón, é importante que na medida do posible, pois que nas redes sociais que funcionan ben, pois que se anuncien todas as actividades que teñan. Rogo tamén que se pinten a plaza de minusválidos que hai ao lado de, en frente a Correos. En frente a Correos, ao lado da escaleira, que por favor, que non la piden, me levamos insistido varias veces nela, xa dixen que dera traslado ao Concello, e é un momento pintala e xa queda esa persona tranquila, non? Despois, rogo tamén que se faiga a reparación de aceras na calle Francisco Santiago, tan pronto se poida, na zona que vai entre a biblioteca e pasando a farmacia en adiante, porque a xente xa circula pola calle porque a acera é intransitable. Entonces, na medida do posible, cando se poida facer, que se faiga. Eses son os rogos. Logo as preguntas. As preguntas son unha referente a RPT, a Relación de Postos de Traballo do Concello, que, xa quedou, cando finalizou o mandato anterior, o noso mandato, quedou prácticamente lista, casi no último trámite. Entendo que agora, por lo que me din, que xa está tamén no último trámite, que falta, xa falta trailo a plena, a aprobación por parte nosa, por parte da Corporación Municipal, e logo a pregunta é cando se vai traer a pleno RPT, moi importante, porque iso soluciona moitos problemas no persoal do Concello, tanto en dereitos como en obligacións. Outra pregunta é cando se vai facer o aparcamento da Madalena. Levas tamén xa moito tempo, entendo que había autorizacións sectoriais pendientes, a máis tardía seguro que é FEBE, xa ten que estar, porque senón está hai que volver a solicitala e, pois está, entón iniciar xa canto antes os trámites de licitación. De? Sí. De acordo que se falla, pero é moi importante porque agora acaba de pasar un verán máis, ven o inverno, estas persoas da Madalena queren reunirse en esa zona, é unha petición deles que non teñen sitio e na medida posible que se agilice, porque eu pensei como aquí sempre hai traballo, a Secretaría sempre ten traballo, a Intervención ten traballo, todo o mundo ten traballo, pero se podemos facer algún xesto de prioridade en este tema, pois que se faiga, non? Outra pregunta é cando se vai a facer a ponte de Souto en Couzadoiro. Isto quedou moi avanzado, entendo que había unha autorización dun particular. Eu, como dixen en outras ocasións, póñome a disponibilidade do Goberno para falar con el e que colabore co Concello en este tema, pero esa ponte é moi importante, porque o proxecto era todo, o proxecto era desde a carretera de Diputación á última casa de Souto, fixos unha modificación de proxecto, pero, eu quero saber, cando se vai a facer esta obra. O noso grupo quere saber. Outra pregunta importante, importantísima, é cando se vai a quitar a zona de adiantamento en Cuíña. Cando se vai a facer eso, porque sigue habendo moitísimo perigo. Cada vez que vivo ali,
cada vez, como a min e outros veciños, cada vez que salimos, salimos á dereita, encontrámonos un vehículo adiantando de frente. Un día, pois, vai haber un accidente moi grave, Dios queira que non, pero por parte da alcaldía, señor alcalde, eu insístolle en que faiga xestións como fai para outras cousas dunha forma moi áxil e resolutiva, pois en este caso tamén porque estamos falando de vidas humanas. Aí xa eu creo que, non sei se 4 fallecidos, creo que máis punto negro que ese, pois debe haber poucos na comunidade autónoma. Entonces non é facer a petición, porque a petición por escrito sola aí queda. Eu creo que hai que insistir hasta que se pinta a línea en continuo, se proíba adiantar e se regula a velocidade e nada máis, antes de que pase nada, porque cando pase algo, que diremos? Que o trouxemos aquí ao pleno 40 veces e que naide escoitou nada. Eu creo que é un tema que xa toca resolver porque é prioritario. Digo Cuíña como outro sitio. Eu sei que aí que está o peligro. Nada máis, pola miña parte non hai as preguntas. Pois moitísimas gracias, señor Muras. Bueno, rematado o pleno, como non sei se o que está presente ten algunha cuestión, eu me gustaría, hoxe, fora xa deste asunto e de tal, pois a nosa secretaria accidental que está